Perdón. Boas tardes a todos. Vamos dar comezo a este pleno sesión ordinaria que se celebra no día de hoxe, 4 de maio de 2023. Empezamos polo punto número 1 da orde do día, que é a lectura da acta anterior, a aprobación da acta anterior, que é a acta da sesión extraordinaria do pleno celebrado 22 de decembro de 2022. Algunha aclaración por parte do Grupo Popular? Algunha aclaración por parte do PSOE? Algunha aclaración por parte... Algunha aclaración? Pilimar? Pasamos a votar o punto número 1 da orde do día. Votos a favor? O micro... Pasamos ao punto número 2 da orde do día, que é a modificación do regulamento da Escola Municipal Infantil, normas de funcionamento. Despois de, por recomendación da inspección, fanse unha serie de axustes no regulamento. Por unha parte, pois, está limitado o número de prazas do comedor, que actualmente se atopa en 50 plazas, e no regulamento da Xunta consta que se debe dar servicio a todos os usuarios que o soliciten. Por lo tanto, pues hai que modificar este apartado. Por outro lado, tamén nos atopamos co problema de admisión, xa que o Concello pretende dar prioridade aos veciños de Ribadumia, é dicir, coas normas que hai, pues, que teñamos prioridade pois, aos veciños de Ribadumia, que en principio pues, a Xunta tamén acepta, digamos, pues, esta proposta cambio. Tamén hai unha proposta cambio nas modificacións do horario. Despois, no mes de xaneiro, se fixeron a enquisa cos pais e fora demandado pois un pouco esta modificación horaria, pasando de 8 a 7:30 da mañán antes se pechaba ás 8, pois agora se pecharía ás 7 da tarde. E hai outra modificación máis, que actualmente o centro mantén o horario como se viña mantendo, dos 11 meses do ano, de setembro a xullo, sendo agosto, pechábase ás 4 da tarde. Pois nesta proposta, digamos que sería xullo e agosto, pois tamén pechar ás 4 da tarde. E hai outra proposta de cambio que solicitan os traballadoras, que o día 7 de decembro é o día das escolas infantís de primeiro ciclo, e solicitan, pois pechar ese día. Esas son as modificacións do regulamento de réxime interno da escola infantil de 0 a 3 anos. Algúnha aclaración por parte do Grupo Popular? Algúnha aclaración por parte do PSOE? Algúnha aclaración por parte de Somos? Sí, ben. Hai cousas que comparto da proposta, hai cousas como que en xullo e agosto peche a gardería ás 4 da tarde que non podo compartir, porque eu entendo que en Ribadumia hai xente que ten traballos de xornada partida que pode necesitar dese servicio. Como ademais tuve un pouco tempo para analizar a documentación ben en detalle e non poden facer comparativa coa que había ben, ou como a mí me gustaría facelo, non vou votar a contra obviamente porque tampouco ten nada negativo, simplemente vou máster. Gracias. Gracias. Algúnha aclaración? Perfecto. Pasamos a votar o punto número 2 da orde do día, que é a modificación do regulamento da escola infantil, normas de funcionamento. Abstencións? 2 abstencións. Votos a favor? Punto número 3 da orde do día, que é a proposta homenaxe ribadumienses en prol do galego. Conforme o aprobado polo Pleno Municipal o 4 de maio de 2017, aprobouse a institucionalización dos actos e actividades por mor da celebración do Día das Letras Galegas, acordándose establecer anualmente, coincidindo, por suposto, co 17 de maio, dun acto de denominación Gala Homenaxe Ribadumienses en prol do galego. Deste xeito establecéronse as bases según as cales foron obxecto de homenaxe ás entidades de carácter cultural, social, deportivo e mesmo empresarial, así como persoas do Concello de Ribadumia. Recoñecerase a súa labor e a difusión e a posta en valor da lingua e da cultura galega.
As bases establecen que as candidaturas irán acompañadas dunha memoria explicativa de méritos no uso e difusión do galego e poderán presentarse a instancias do equipo de goberno, petición conxunta de 4 concelleiros, petición razoada e xustificada dun organismo oficial, entidade e asociacións legalmente constituída, sempre cando sexa avalada pola asignatura de 100 veciños ou petición dos veciños cando esta sexa suscrita como mínimo polo 3% da poboación do concello. Á vista dos antecedentes expostos e das bases que rexen a organización do acto homenaxe ribadumienses en prol do galego, considérase que o Concello de Ribadumia, como entidade máis próxima á cidadanía e a sociedade en xeral, ten a obriga de recoñecer o papel e o desempeñado polas persoas e entidades que promoven o uso do galego. En base ao anteriormente exposto, os méritos que a continuación se detallan, o equipo de goberno do Concello de Ribadumia propón homenaxear como ribadumienses en prol do galego 2022 as comunidades educativas do Julia Becerra Malvar, Colexio e AMPA, e do CRA de Ribadumia, Colexio e AMPA, polo súa labor de difusión da lingua e da cultura galega. Os centros educativos públicos son a día de hoxe un referente de fomento da difusión da lingua e da cultura galega entre os escolares da nosa comunidade autónoma. Ao longo do curso realizan múltiples actividades maiormente coordinadas polos equipos da normalización e dinamización lingüística nas que o galego e a lingua vehicular e nas que tamén se celebran eventos e efemérides relacionadas coas tradicións e datas significativas da nosa cultura. Resulta salientable tamén a implicación das familias a través das AMPAs co compromiso de conservar e difundir a nosa lingua. Ao longo do curso organizan actividades por iniciativa propia e tamén colaboran cos colexios e algunhas das que estes promoven. Exemplo destas accións educativas a prol do galego que se realizan ao longo do curso educativo nos centros educativos son blog de difusión das actividades e proxectos educativos que se realizan nas diferentes áreas, aula, biblioteca, natureza, medio ambiente, etc. Exposicións, Día das Letras Galegas, concurso de lecturas en galego, Día de Rosalía, roteiros, contacontos, obradoiros, recitado de poesía, poemas de Candeloria e fomento da lectura de libros e contos en galego. Nunha situación sociolingüística que ofrece datos de como as cifras de falantes en galego están en descenso, os centros educativos dentro do desenrolo das diferentes áreas curriculares, como mínimo das que están regradas en lingua galega, convértense no único espazo onde as nenos e nenas están en contado con este idioma. Así mesmo, o recoñecemento, a difusión e a conservación de moitos aspectos tradicionais da nosa cultura están garantidos gracias ao labor de moitos profesionais de educación, pais e nais. A proposta, tendo en conta o comentado anteriormente, propónse ao Pleno Municipal a aprobación do seguinte acordo. Primeiro, aprobar o nomeamento das dúas comunidades educativas, colexios e AMPAs, do CPI Julia Becerra Malvar e do CRA de Ribadumia como ribadumienses en prol do galego 2023. E tamén que no acto de carácter institucional que se celebrará o vindeiro 17 de maio de 2023 con motivo da celebración do Día das Letras Galegas se lles dé renda homenaxe co conseguinte recoñecemento por parte do Concello de Ribadumia. Algúna aclaración, observación por parte do Grupo Popular? Sí, boa tarde. A nos parecenos merecidísimo este recoñecemento. De feito, queremos dar as gracias a estas comunidades pola gran labor que fan, non solamente na divulgación do galego, ano tras ano, coas nosas tradicións, como levan facendo todo tipo de actos, de magosto e demais, sino tamén na propia labor educativa, algo imprescindible na sociedade e de gran repercusión no seu futuro e no noso futuro. Pero así como me parece xusto este recoñecemento, tamén me parece xusto demandar unha maior implicación por parte do Goberno do Concello de Ribadumia, deste dos vindeiros gobernos de Ribadumia, para axudar e favorecer esta labor que tanto fan as AMPAs como os colexios, especialmente as AMPAs, co esforzo que supón o seu traballo e os recursos tan limitados que teñen e que hoxe vimos aquí a premiar. Merecen un esforzo adicional por parte desta corporación e das que veñan, como dixen antes. Hai que mellorar os convenios, os servicios e os medios dos que dispoñen. O que estamos hoxe aquí a aprobar
está moi ben, é merecido, volvo a insistir, pero non lle axuda para nada a resolver os problemas que teñen a nivel de solvencia, servicios e outro tipo de historias. É certo que se está traballando, é certo que hai unha serie de convenios, é certo que hai unha serie de axudas, pero son insuficientes. Por último, gustaríame engadir de que nós, por suposto, vamos a votar a favor desta proposta, pero o que necesita este colectivo non é solamente, estas dúas comunidades non solamente son recoñecementos, senón xestión e realidades, non promesas e proxectos. Gracias. Algunha aclaración ou observación por parte do grupos do PSOE? Sí, boas noites. A ver, eu comparto totalmente o que acaba de comentar Ramiro. Sumarme, en primeiro que todo, a darlle a noraboa a estes dous colectivos que, como todos conocemos, pois non hai que ser moi coñecedor da situación de Ribedomia para saber que son dous colectivos que traballan e que sí que exemplifican pois a defensa e, sobre todo, o uso diario do galego en un sitio tan importante como son os centros de ensino. Dito isto, noraboa, e tamén noraboa pois o equipo de goberno por acordarse destes dous colectivos, aínda que fose no último ano de mandato. Pola outra parte, tamén me sumo ás críticas que comenta o meu compañeiro, porque como con tantas outras cousas, pode ser a violencia de xénero, pode ser servizos sociais, poden ser, bueno, pois moitas cousas. Non basta con facer homenaxes, nin con actos ou con, bueno, conmemoracións puntuais ou actos puntuais, senón que pois se require sempre unha maior involucración do Concello neste sentido. Si votamos en falta ao longo dos 8 anos de alcalde de David Castro dunha maior iniciativa neste sentido, cousa máis sorprendente todavía cando sabemos que é unha persona que ten o galego como lingua materna. En fin, hai mil maneiras, como decía Ramiro, hai mil maneiras de poder fomentar o galego desde o Concello en colaboración cos centros de ensino e en colaboración con este tipo de colectivos e con moitos outros colectivos, pois incluso o deporte, clubes, equipos de fútbol, equipos de, o que temos aquí, equipo de piragüismo, podería ser incluso extensible a asociacións culturais, asociacións sociais, desde liñas de axuda para fomentar actividades en galego, como subvencións, poderían ser programas nos que se fomente a inclusión do galego nas actividades e incluso poder cambiar certas bases, certos regulamentos para que o uso do galego sea prioritario tamén e sea puntuable á hora de acadar máis subvencións por parte do Concello. Digo isto porque por descoñecemento ou por inercia ou por falta de costumbre, moitas asociacións do noso Concello e clubes caen no uso do castelán no seu traballo diario e non son conscientes de que poderían axudar moito a defensa do idioma e, sobre todo, a que non siga descendendo a población, tal e como di o escrito que presenta aquí o equipo de goberno, a que o galego siga descendendo no número de falantes. Entonces, nunca é tarde para rectificar. Eu confío en que o goberno pode tomar nota desto, sexe quen sexe, xa que estamos ao borde dunhas eleccións, sexe quen goberne, tanto sea os que están agora como os que poidan estar, pois que tamén tomen nota desto e que se apliquen o conto de que o galego non solamente se defende nun acto anual, sino que hai que tomar iniciativas e gastar os cartos e facer, pois, patria, entre comiñas, fomentando a defensa do idioma e o seu uso. Nada máis, gracias. Algunha aclaración? Somos... Sí. Bueno, en primeiro lugar, eu creo que, empezando polo bo, este Concello e este pleno sí é bastante exemplar. Aquí falase galego de maneira normalizada desde fai moitos anos. Eu creo que hai 3 ou 4 anos aprobamos unha norma para normalizalo o galego dentro do funcionamento municipal e casi non houve que aplicala, porque é un Concello que de forma natural
utiliza o galego como lingua vehicular e eu creo que iso é algo que é positivo. Non pasase no colexio, e iso é do que eu quería falar. Se tuveramos que premiar unha entidade calquera polas actividades que fai en galego, como ademais está recollido nas bases das subvencións, casi todas as colectivos, asociacións deste Concello fan actividades en galego. O problema está no uso vehicular. E en Ribadumia hai, ao meu entender, clubs deportivos, asociacións e entidades que fan uso vehicular do galego, o sea, falan galego con total normalidade, como nos falamos aquí, e no colexio non pasa así. Os nenos, eu creo que todos conocemos nenos que no cole entran falando galego e salen falando castelán. Os datos que te dixeche antes de que está baixando o nivel do galego ten moito que ver con eso. Non lle quites o mérito para nada ás actividades e a todo o traballo que fan tanto o colexio como o CRA, pero eu creo que dado que esta proposta ademais é proposta propia do Concello, eu creo que había outras entidades, outros clubs, incluso outras persoas as que o mellor se lle podía dar este premio antes que o colexio onde ainda queda moito que facer. E para min isto é moi importante. As actividades son actividades, pero iso como poñerse unha pulserita morada, un pin ou unha bandeira colgada un balcón, ao final iso non cambia, só é un símbolo e sirve para axudar moito, pero non fai o cambio fai no a actividade diaria e o uso diario, e neso os colexios de Galicia en xeral e o noso é tan normal como os demais, non están ao nivel que polo menos a nosa formación e a min nos gustaría. Voume abster porque non teño nada en contra de que se lle dé este reconocemento a estes colexio e o CRA, pero eu creo que debíamos facer un pouco de examen de conciencia de para que queremos utilizar este premio en anos seguideiros e a quen queremos realmente parabenizar, porque ao final, como vos dicía, entidades que fan actividades en galego temos moitas. Eu creo que había que ir máis alá e ir ao uso continuado e a quen realmente aporta a que a nosa veciñanza deixe máis de lado o castelán e se pase o galego, algo que está cambiando. Gracias. Gracias. Bueno, eu creo que o importante é a proposta esta de Ribedomienses en prol do galego, as comunidades educativas, colexios AMPAs, do Julia Becerra Malvar e do CRA de Ribedomia. Lamento que nesta proposta que vamos a aportar agora lle queirades dar tintes políticos. Primeiro, Ramiro, pola túa parte, se nota que están cerca as eleccións, parece que queres resaltar algo, tampouco nos preocupa, e con respecto a Enrique e a Pepe, que non se olviden que 4 anos estuvestedes no equipo de goberno, a ver que fixestedes a maiores do que agora estades propoñendo. Dito isto, pasamos a votar o terceiro punto da orde do día. Proposta homenaxe ribadumienses en prol do galego. Ribadumienses en prol do galego. Votos a favor? Abstencións? Unha abstención. Queda aprobada por 11 votos a favor e unha abstención. Pasamos ao número 4 da orde do día, que son convenios dos particulares para a execución de obras. Temos 3 convenios de 3 veciños de Ribadumia. Por un lado temos unha empresa, Matadero Avícola O3 SL, representada por Elena Serantes Escudeiro, que é propietaria dunha parcela en Paraxe Carballo, que é unha superficie de 1.464 metros, coa referencia catastral 36046 F50 40066300000ZY. Vale, o Concello de Ribadumia, para levar a cabo unhas actuacións de mellora dun camiño municipal que discurre ao leste da parcela, precisa a disponibilidade de terreos no linde entre o camiño municipal e a parcela propietaria de Matadero Avícola 3. E para a correcta execución do disposto no punto anterior, deberase dispoñer de terreos que forman parte da antidita finca. Acordan, tanto o Concello como
Elena Serantes Escudero como representante de Matadero Avícola 3 levar a cabo o presente convenio de cesión de terreos a camiño público nos seguintes términos. Que respecto á citada finca, a propiedade cede unha franxa de terreo de 9,92 metros cuadrados no lindeiro deste da mesma na fronte do camiño público municipal, axustándose á alineación definitiva establecida para a parcela, respectando os recuamentos definidos en solo de núcleo rural do Plan Xeral. E o Concello de Ribadumia realizará as obras de pavimentación da fronte da parcela, executando as necesarias instalacións para a recollida de augas pluviais na fronte da parcela de ser preciso. A parte xúntase un plano. Votamos as tres xuntas ou de unha en unha Dolores? Votamos este convenio de cesión desta parcela. Algunha aclaración ou observación por parte do Grupo Popular, algunha aclaración por parte de PSOE, algunha aclaración por parte de Somos? Bueno, non sei se vamos a votar as unha a unha ou as tres. Vamos a votar de unha en unha. Vale, en calquera caso, o meu voto vai ser o mesmo. Están ben, non temos nada que dicir, votamos a favor de todas elas ao largo da legislatura. O que pasa é que estas están xusto no límite da legislatura, empezaránse as obras, ou mellor non se acaban, se empezan, igual non se acaban antes de acabar a legislatura e terá que acabalas o goberno que veña. Se esas obras planteasen calquer tipo de problemática, bueno, eu non quero cargos de conciencia nada, nen que nadie me diga que aprobei unha obra que tiña calquera detalle, que creo que non. En calquera caso, voume abster simplemente por eso. Se foran en marzo, aprobaría sin ningún problema, porque contaría con que se farían as obras dentro da legislatura, pero deixar obras así aprobadas, colgadas para os que veñan detrás non me parece mal, pero tampouco me parece ben de todo. Gracias. Gracias, Enrique. Pasamos a votar este convenio de cesión. Abstencións. Votos a favor. Vicente. Votos a favor. Queda aprobada por 10 votos y 2 abstenciones. Segundo convenio de cesión de terreos para o viario público. María Elena Serantes Escudero tamén, que é propietaria dunha finca situada en Gándara, Rúa Gándara, número 41, que corresponde a esta referencia catastral 965572 NH 1095N 0001JP, nunha superficie de 1265 metros cuadrados. E que o Concello, para levar a cabo unhas actuacións de mellora dun camiño municipal que discurre no lindeiro sur e oeste da parcela, precisa da disponibilidade de terreos no linde entre o camiño municipal e a parcela propiedade de María Elena Serantes Escudeiro. Que para a correcta execución do disposto no punto anterior deberase dispoñer dos terreos que forman parte da antedita finca. E acordan que levan a cabo o presente convenio de cesión de terreos a camiño público nos seguintes termos. Que respecto á citada finca, a propiedade cede unha franxa de terreo de 66,18 metros cuadrados no lindeiro sur e oeste da mesma, na fronte do camiño público municipal, axustándose á aliñación definitiva establecida para a parcela respectando os recuamentos definidos en solo de núcleo rural do Plan Xeral de Ordenación Municipal, e que o Concello realizará as obras de pavimentación ao fronte da parcela executando as necesarias instalacións para a recollida de augas pluviais no fronte da parcela. Tamén adxuntamos un plano desa cesión. Pasamos a votar este convenio de cesión. Votos, abstencións. Votos a favor. Queda aprobado el convenio por 10 votos a favor y 2 abstenciones. Pasamos ao terceiro convenio de cesión de uso en propiedade privada para o paso dunha canalización soterrada de saneamento.
Dunha parte, bueno, pois, dona María José Martínez Troncosa, que é propietario de dúas fincas, das seguintes fincas situadas no lugar da Regueira, unha parcela cunha superficie de 8.350 metros e a referencia catastral 36046 e 50 10015 10000 RZ. E a outra parcela tamén, que con referencia catastral 36046 e 501 0013 30 000 RT de 392 metros cuadrados. O Concello de Ribadumia pretende acometer unhas actuacións de dotación de rede de saneamento no lugar da Regueira co fin de dotar de servicio varias vivendas no citado lugar e para as que é necesario debido ás condicións físicas existentes e a imposibilidade técnica de realizar o trazado completo da rede por espacios ou viarios de titularidade pública, realizar un tramo de instalación soterrada por fincas de titularidade privada, afectando ás fincas que describimos anteriormente. E acordamos que levan a cabo o presente convenio de cesión de uso en propiedade privada para o paso de canalización soterrada de saneamento nos seguintes términos: que as obras consistirán na execución dunha canalización de saneamento mediante tubaxe soterrada con instalación dos rexistros necesarios a unha profundidade tal que non interfira nos habituais traballos de explotación das fincas afectadas, co trazado indicado no plano que se axunta. Que Martínez Troncoso, María José, autoriza o paso de parte do trazado da rede de saneamento a través das fincas da súa propiedade coas características indicadas no punto anterior e coas seguintes condicións: que unha vez tendida a nova rede deberá acondicionarse e esplanarse a superficie do terreo co mesmo tipo de terra que o resto da finca, que a rede deberá quedar suficientemente protexida e reforzada para permitir o paso da maquinaria agrícola pola superficie, que unha vez executadas as obras calquera rotura, afundimento do terreo ou fuga que se produzca na rede deberá ser reparada inmediatamente a cargo do Concello, que será en todo caso responsable do mantemento da citada canalización soterrada, que o Concello estará obrigado a repoñer as tubaxes ou elementos existentes na finca no caso de verse afectadas polas obras a executar, que o trazado da rede non suporá o establecemento de ningunha limitación no caso de execución de peches ou edificacións na parcela, debendo o Concello realizar as modificacións do trazado oportunas no caso de ser preciso, e que no caso de ser necesaria o acceso á parcela para a realización de reparacións ou actuacións de mantemento da rede soterrada, o Concello deberá informar previamente á propiedade. Que o Concello acepta as condicións impostas por María José Martínez Troncoso, comprometéndose á execución total das obras, asumindo totalmente o seu custo, así como realizar todas aquelas obras necesarias para manter a rede en perfectas condicións de uso. Unha aclaración por parte de... Pasamos a votar o terceiro convenio. Abstencións. Votos a favor. Queda aprobado por 10 votos a favor y 2 abstenciones. No. Son... 9. Favor y 2 abstenciones. Pasamos ao punto número 5 da orde do día, que é dar conta do Plan Concellos 2022. Na liña 1 do Plan Concellos 2022, que son investimentos e suministros, hai un proxecto, digamos, en obras hai 6 proxectos. Un proxecto que é o proxecto de redes de saneamento con ampliación do vial e recollida de aguas pluviais no lugar de Barroso, Sisán, por un importe de 48.181,06 euros. Hai un segundo proxecto de ampliación de vial e recollida de aguas pluviais no lugar de Leiromeán, Leiro, por importe de 37.981,82 euros. O terceiro proxecto é mellora do camiño de acceso ao lugar de Outeiro por un importe de 48.370,02 euros. Unha cuarta actuación que son obras de dotación de servicios, saneamento, abastecemento e recollida de pluviais no lugar de Gándara, Ribadumia por un importe de 48.388,82 euros.
Un quinto proxecto que son obras de pavimentación e mellora dos camiños no lugar de Cabanelas, na parroquia de Ribadumia, 48.364,91 euros. E o último proxecto, o número 6, que son obras de mellora na recollida de augas pluviais no lugar de Portarís, en Lois, por importe de 41.857,81 euros. O total das obras son 273.154,44 euros. En suministros, hai 5 suministros, que é suministración de barredora eléctrica para a zonas pionís para o servicio de obras e mantemento do Concello de Ribadumia, por un importe de 26.801,50 euros. Suministros de material deportivo para o Ximnasio Municipal do Concello de Ribadumia, por importe de 1.465,72 euros. Un terceiro suministro que é suministración de mobiliario urbano, papeleiras para o Centro Urbano de Barrantes, por importe de 8.620,04 euros. Un cuarto suministro que é suministración de taboeiros informativos para varios puntos do Concello de Ribadumia, por un importe de 14.840,65 euros. E o quinto suministro que é suministración de illas ecolóxicas en espacios públicos no Concello, por importe de 14.249,99 euros, que suman un total de 74.977,90 euros. Bueno, digamos que a liña 1 son 300, o total son 348.132,34 euros. Na liña 2, que son os gastos correntes derivados da realización de actos culturais, deportivos, sociais e educativos, pois hai, digamos, un orzamento da baixada do río Umia, Concello de Ribadumia, do 2022, que son un importe de 5.500 euros. Hai un orzamento do segundo ciclocross Concello de Ribadumia 2022, que son un importe de 3.242,53 euros. Hai un terceiro orzamento que é o segundo Rally Mix do Concello de Ribadumia 2022, un importe de 5.500 euros. A programación do Auditorio Municipal de Santa Baia de Ribadumia 2022, que son 4.000 euros, e a exaltación, o orzamento de exaltación do viño autóctono da Festa do Viño Tinto de Salnés 2022, que son 20.000 euros. E a liña 3, que corresponde a emprego, digamos que en obras e servicios, hai un total de bueno, a suma dos peóns e albaneles, de 75.694,68 euros. Para a administración xeral, administrativo, total administración xeral 9.308,58 euros. Na área de urbanismo hai un total de 12.077,88 euros. E para a escola de ocio e tempo libre hai, para monitor de ocio, 17.934,48 euros. Total, 115.000, na liña número 3, 115.015,62 euros. Pasamos ao punto número 6, de rogos e preguntas. Algún rogo, algunha pregunta por parte do Grupo Popular? Bueno, si, nos traemos uns cuantos, pero visto que a contestación vai a ser que estamos preto dunhas eleccións e as respostas non van a sacarnos de ningún apuro, vamos a agardar para outra ocasión. O que se quixera, se me permite... Perdón. Sigue. Simplemente o rogo é que me deixarme dicir 4 palabras nada máis. Considerando que este é probablemente o último pleno do que estamos aquí, por lo menos o último pleno ordinario, o último que temos garantías de estar, eu non me quixera ir sen por un lado agradecerlle tanto os veciños como os compañeros de partido por haber permitido a honra de permanecer esta corporación. Os compañeiros do pleno, outro tanto, quero agradecervos tamén o trato personal aquí dentro. Foi, para min, dentro das disputas que pudera haber, nunca pasaron da línea roja do respeto que debería de manterse. Penso que nos procuramos facer o mesmo, manter esa línea de respeto. Especialmente os compañeros da oposición, cos que realmente levamos unha grata sorpresa, e donde se nos demostra que realmente a idea de que unha política de diálogo existe, e de chegar a puntos en común, a pesar de puntos de vista moi un pouco dispares, non? E sempre buscando ben dos veciños. E nada máis eso, agradecervos estes 4 anos e a ver se nos vemos por aí. Gracias, Ramiro. Algúnha aclaración
Vicente, algunha aclaración, observación por parte do grupo do PSOE? Sí, bueno, nada, antes que nada devolverlle a Ramiro o agradecemento porque tamén, a verdad, con compañeiros de corporación así, pois é moi fácil traballar e falar, comunicarnos, conocernos máis, en definitiva, dinamizar un pouquiño isto que é o que se trata, non? Trátase máis que todo pois de que os veciños vexan unha sintonía polo menos correcta, cívica, entre compañeiros que ao final somos todos veciñas e veciños do mesmo concello. Así que nada, desexarvos o mellor, a sorte, o maior éxito posible tamén pois nestas vindeiras eleccións que é evidente que estades a participar e nada. Despois, bueno, eu teño unha serie de cuestións que quería plantear tamén aproveitando que é o último pleno, aproveitando que, como decía Ramiro, pois é o último pleno no que sí que temos garantías de estar aquí, porque o 28 de maio pois vai haber unhas eleccións, cada partido empeza con 0 votos nas urnas, entonces ningún de nós ten asegurado que vai estar aquí nas seguintes eleccións, no seguinte mandato, entonces si quero aproveitar e comentar certas cousas. A ver, retomando un pouco o punto sobre o homenaxe a veciños en prol do galego, home, o único que falou de política aquí foi o alcalde. Na súa, non sei, no seu intento de defensa ante unha especie de, bueno, de medo que lle deu de entrar por unha crítica puntual que fixemos aquí os compañeiros que puntualizamos despois de felicitar ao equipo de goberno e aos colectivos que van a recibir o homenaxe, puntualizamos o que son observacións que vimos detectando durante estes 4 anos. Decía que, a ver, que fixemos nós estando eu máis Enrique, estando no tripartito, no goberno do mandato anterior. Hai que recordar que se aprobou unha ordenanza do uso do galego na administración pública, que non había hasta ahora en Ribadumia. Entonces, eu recomendo ao alcalde que se quere defender, que utilice argumentos un poquinho mellores, porque ou ben está despistado ou ben non está con toda a información. Vamos a ver, Pepe, eu creo agora, se me permites, vou a proceder coas preguntas que teño. Eu te permito, por suposto que te permito, pero é un punto de rogos e preguntas. A verdad que me gustaría rematar este último pleno da mellor maneira posible. Vámonos a Esa rematar. reflexión sí que a fixen, porque é certo que nos 4 anos que estuvestedes, pois se fixo exactamente igual que o único que falou de política foi o alcalde. Perfecto. Pero se queremos falar de política temos que falarlo ben, é dicir o que pasou. Bien, correcto. Respecto ás preguntas, que é o que nos toca agora, ao mellor o alcalde ten ganas de marchar pronto para casa. Bueno, non sei, debémonos aquí a estar o tempo que sea necesario, sobre todo no último pleno, porque, como dixen, é o pleno o último que temos garantizado. Eu teño varias observacións que fixen nos últimos meses, nas últimas semanas, de cousas que eu creía que se iban a solucionar, sobre todo pola típica acción dos gobernos locais cando se aproximan as eleccións, que é de rematar obras, de rematar proxectos iniciados, de propoñer cousas, de iniciar outras. Parecía que iba a ser así. De feito, aquí vendeuse unha serie de cuestións desde fai xa máis de 2 anos e pico, unha serie de historias, de proxectos que algúns non están, outros están empezados a medias, e outros nin están nin se les espera, polo que parece, con cambio político ou sin cambio político. Quero reincidir en que o punto que acaba de dar conta o alcalde, o punto número 5 sobre o plan concellos, todos eses cartos son da Diputación de Pontevedra, non son da Xunta de Galicia. Eso é un punto que hai que deixar ben claro. A partir de aí, hai detalles que se me escapan, eu non sei por qué. Por exemplo... Pero eu creo que, Pepe, ahora empezo cos preguntas. Contestoche sin problema ningún, pero... Si queres contestar agora, contesta, senón despois. Centra as preguntas, é dicir, a Xunta ou a Diputación non lle dou €1 máis ao Concello de Ribadumia que o que lle correspondía, excepto convenio firmado ou aprobado da Rúa Condesa. Non te confundas. Non me confundo. É dicir, isto Eu non dixen o contrario. é así.
Eu non Entonces, dixen o contrario. a Diputación que antes estaba desfalando precisamente de que había que poñer máis recursos, non solamente pon máis recursos, senón que quita recursos. Porque Sí, o Club Náutico Piragüismo, que é unha actuación, unha proba que fan, é que a Diputación estaba entre 7 e 9.000 euros, non se pode precisar agora, actualmente lle está subvencionando con 1.700 euros. E a propia organización do Náutico Miño incluso están dudando si presentar ou non presentar, e eso todo está soportando o Concello de Ribadumia, todos esos gastos. Por lo tanto, eu creo que temos que ser prudentes, é dicir, a Diputación non lle dou un euro ao Concello de Ribadumia máis que o que lle correspondía. Igual que a Xunta, é dicir, non hai que, é dicir, isto é así. É dicir, todo o que lle está dando ao Concello de Ribadumia é porque lle corresponde. Vale, deberíamos de ser máis críticos, porque as diputacións están para axudar aos concellos pequenos, claro. precisamente aos concellos pequenos, non aos concellos grandes. E aí onde teñen que poñer máis recursos, porque as necesidades son moitas e os recursos son os que son. Por lo tanto, as diputacións, independientemente do color político que sean, precisamente teñen que axudar os concellos pequenos. Para iso están. Porque cando gobernaba o Partido Popular, criticábamos a Diputación, e agora que goberna o Partido Socialista, pois as circunstancias son máis menos o mismo. Non hai grandes cambios, non hai grandes cambios. Non hai grandes O plan cambios. Concellos non foi un gran cambio. Non hai grandes cambios, Vale, é dicir, ben, pero correcto. é o que lle corresponde, queda pa posteridade, alcalde, sí. ao Concello de O plan Ribadumia. Concellos- Non o plan lle está Concellos non é dando un gran absolutamente nada que non lle Vale. corresponda. Bien, está Eso, clarísimo. pois hai que dicilo, é dicir, Sí. o único que nos dou a maiores foi un convenio firmado pois recentemente, que levamos a pleno, de 720.000 euros, que é da Rúa Condesa. Vale. Vale. Pero hai que dicilo, Hai porque, que dicilo, por hai que exemplo, dicilo, o eu AF7, comparto o AF7, que é unha proba que se estaba facendo aquí en Ribadumia, que lle estaban dando, creo que 15.000 euros en anos anteriores, actualmente están lle dando 2.700 euros. E para o Concello de Ribadumia, todos os eventos culturais e deportivos que se fan sirven de promoción do propio Concello, tanto turístico como movimento económico, social, etc. Por lo tanto, o que non se lle pode pedir solamente ao Concello de Ribadumia, cando as institucións que lle teñen que dar soporte ao Concello de Ribadumia resulta que cada día están dando menos precisamente ás institucións, aos concellos con menos habitantes. Isto é unha realidade. Ben, se me permite pasar as preguntas, ahora sí. o que quero é insistir en que eu estou de acordo con usted de que efectivamente a Diputación non dou ningún euro máis do que lle ten que dar por lei ao Concello, efectivamente. Evidentemente. A Xunta tiñamos un acordo de 70.000 euros que non están a día de hoxe nunha obra linleira. Así que, a ver, Pois mira, diferencias hai. pero podoche dicir, Sí, no, vais a facer no, mañá, espera, seguro. no, Sí, no, sí, pero o mira, ano que ven, vamos a ver, eu segurísimo. podoche dicir, no, Sí, vamos a ver, parte sí. da obra que ti estás dicindo, que é certo que estás dicindo, parte da obra está feita, e a outra parte está, primeiro, o proxecto está aprobado, Perfecto, e a van a fantástico. contratar, A obra está sin é fondo. máis que poden empezar, non sei se Esa esta obra semana, de se a cando semana que ven, estábamos no etcétera, goberno, etcétera. David. Pero sí a van a facer e sí a van a sí, levar van a a facer, cabo. efecto, sí, Eso é perfecto. unha realidade. Sí, é unha realidade. Eso é unha realidade. O punto 5, todos De eses todas as cartos eran da maneiras, Diputación, podemos poñer da de Xunta de todas Galicia as maneiras, 70.000 euros vamos a ver. deber. A deber. Pepe, Bien. mira, Bien, podo terminar co pero punto, sí, alcalde? pero que vamos a ver, eu Bien. creo que No, é que se me empeza a usar no, esos pero é que che argumentos... teño que dicir efectivamente algunhas cousas. É que Bien. che teño que dicir algunhas cousas, Vale, porque vale, non todo o que estás Continúe, dicindo continúe, é certo. porque vai ser divertido isto. Pois claro, é que isto é Continúa, así. alcalde. Continúa. No, sigue. Sigo eu. No, é que se mellor, se seguimos falando da Xunta, mellor quedamos mal. Claro, No, ese é o problema. mira, podemos falar Ese da é o problema. Xunta, podemos falar da Bien, Diputación, sí, podemos sí, falar sí. do que Sí, consideres a ver oportuno. canto nos de todas tiña as que dar a maneiras, Xunta que de non todas nos as dou. maneiras, Bien, de vale. todas as maneiras, Pepe. Bueno. É dicir, podemos falar, o que pasa que Hai que usar mellores argumentos ahora para mismo defenderse, estamos alcalde. en rogos e preguntas. Eu creo que rogos e Efectivamente, sí. preguntas son cousas claras e Sí, concisas. Son cousas claras e Efectivamente, concisas. hai que usar mellores Vale. argumentos para É dicir, defenderse. eu non estou aquí para defender a Xunta, ni No, moito no, menos, no. pero sí o que non podes dicir é que parece que a Diputación que o resolveu no, todo. no. E non o resolveu todo. Pero É que o único que dixen foi que a porque Diputación, a os cartos Diputación que dou simplemente foron os cartos que financiou, tiña que pero o dar. equipo de Bien, goberno, o que acaba de o decir equipo no de punto goberno, número 5. primeiro, para levar a cabo todas estas actuacións, traballou día a día cos veciños, saber as necesidades dos veciños, redactar os proxectos, presentalos, etcétera. Bueno. E porque parece que todo o mérito da Diputación e o Sí, Concello resulta que non ten mérito ningún. No, É dicir, houve amparades solamente na Diputación para tratar de defender a vosa posición política Bueno, no Concello vamos de a falar do Ribadumia. E iso, pois, non é así. Vamos a falar do Concello entonces. Xa que o Concello non ten mérito ningún, vamos a falar do Concello. Na Rúa Cruceiro, ali en Cabanelas, pola zona dos Pasales, no seu día fixos un ensanche dunha pista. No seu día falo de 2 anos e medio, aproximadamente casi 3. A día de hoxe está sin asfaltar o ensanche. Bueno, quero che dicir que Bien. esa actuación está adxudicada. Vale. E a empresa está adxudicada e a empresa
Non sei se vai ser esta semana, se vai ser para a próxima, Claro, seguro. pero Sí, se vai ser despois das eleccións, Claro, pero claro. que é así, Sí, sí. é dicir, é que eu creo Tres que cuartas partes dun mandato para facer un Eh. asfaltado de 100 metros. Bien. De 100 Pero metros que non, vamos a ver. 50 metros. Vamos a ver. Vale. primeiro o que tens que saber, porque eu creo que o querer confundir aos veciños, creo que Poden é un ir por error. ali, poden ir a verlo. Creo que é un error, claro que poden ir a velo, Pues non, pero o pues- Concello de Ribadumia non ten a capacidade económica Vale, de bien. fondos propios Outro gran precisamente para argumento, facer esa actuación. outro gran argumento, E, non polo hai cantos, tanto, non podemos facer nada máis. Pero vamos a ver, Pepe, é que ti non vives na realidade, No, xa. Ti non vives na Eu realidade. son un teórico, como é? Teórico Claro, da vida. eres un sí. teórico da vida, Sí, e que sí, non sí, hai sí. non hai recursos económicos, Fantástico. nin hai fondos, a menos Claro. que queirades subir os Claro. impostos, No, porque no. agora parece ser que a un mes das eleccións parece que Bien. lle dá de solución a Vale. todo. Eso, de momento, creo que en toda a campaña o único que dixo foi usted. Perfecto. Bien, outra pregunta. Na puxa feita, o mismo, en Sánchez, sin terminar, postes de Fenosa sin retirar, sin retranquear. Sí, evidentemente. Bien, sí, evidentemente. No, eu creo que eso non é unha resistente normal. Mira, Digo eu, pues, sí, si pero esto podes pasa en 15 contestar a días, cada vale. unha das actuacións, Pepe, Vale. podes contestar a cada unha das actuacións. Pero non terminei a pregunta. Si puedo terminar. Sí, Bien. que mira, si hubo algún goberno que quixo de alguna maneira reducir, de feito estamos ensanchando, estamos millonando os rueiros nas distintas parroquias do Concello, porque non solamente aí, tamén en Lois, tamén en Sisán, que agora van 75.000 euros para Sisán, para tamén mellorar, ensanchar e incluso poñer alcantarillado, 75.000 euros, pero están pechados por este equipo de goberno. Están pechados por este equipo de goberno. E se se van a facer antes das eleccións ou non se van a facer antes das eleccións, pois depende un pouco, pois precisamente da empresa. Claro, ahora é culpa Vale. da empresa. Pero vamos a ver, é bien, que é bien. así. Podo O que sí continuar está coa claro é que son actuacións que pechou este equipo de goberno, e que resolveu este equipo de goberno. Eso que non che quepa ningunha dúda. Bien. Os cartos ponos a Diputación, pero a culpa é da empresa. O sea, a Diputación non pon máis dun euro do que se ten que poñer, a culpa non é do alcalde, Pero que pero as a cousas- culpa é da empresa. pero que a Vale, cousa- pero os que é postes así, sin pero- retranquear. pero que isto Bien, é- isto é bien. así. Bueno, vou continuar, porque ali, por onde a casa de Darío, ti sabes onde é, ali pasa eso. Sin terminar, os postes sin retranquear no medio do camiño, postes de diferentes tipos, asfaltados sin terminar tamén. Non é un caso único, en Ribadumia sabemos que hai máis, hai na Gándara, hai na Cruz, hai no Outeiro, na Regueira, por ali por Sisán, na Carrasqueira tamén, o mismo, sábelo ben Ramiro. A miña pregunta neste sentido é que criterio se sigue cando uns si se asfaltan a 10 días das eleccións ou a 15 días das eleccións Pero e mira, outros non se asfaltan desde fai 2 anos e medio. Cal é o criterio entón? pois mira, o criterio é a medida que foron axudicadas as obras. A medida. A medida que foron axudicadas as O obras. sea, obras sin retranquear, No, obras sin no, asfaltar estás, desde fai 2 anos no, estás e obras que se fixeron primeiro, agora. estás confundindo, Bien, vale. parte que parece que non estás informado, que é o peor de todo. É dicir, é que non estás informado, que é o peor de todo. Sí, sí. A ver, Pero que isto é a explícame, realidade. explícame. Isto é a realidade. É dicir, hai unha serie de actuacións que están precisamente nos plans concellos, que están aprobadas, que están adxudicadas, e que se van a levar a cabo, e fixemos actuacións en todas as parroquias. Desde fai 2 anos De e medio. distintas peticións veciñais, desde Desde fai fai 2 anos. 2 anos e medio. Sí, desde fai 2 anos. Sí. Desde fai 2 O sea, anos. Son distintas peticións claro, veciñais e que quéreme dicir traducimos que as en que se fixeron no proxectos, Outeiro que son traducimos en de fai proxectos. 4 anos, por exemplo. Por eso se asfaltan agora. Quero dicir, si ti dis que se van asfaltando según se van A facendo. actuación que distí que se asfaltou agora, me Non é imagino unha, que a do non é Outeiro, unha, no, alcalde, pero que hai estás máis. confundido, é Vale, que vale. dá a sensación de que non sabes como funciona o Concello, Sí, que é no, peor, no, claro, claro. que é peor, Claro, Pepe. sí, é peor, é É moitísimo dicir, peor, sí. o tramo que está asfaltado, primeiro é do Plan Marco, pertenecente á Xunta de Galicia, cunha inversión de 55.000 euros, se non me confundo no dato. Estamos falando euros arriba, euros abaixo. E esa actuación tiña que estar rematada, precisamente foi licitada, foi aprobada por parte da Xunta de Galicia, foi licitada. De feito, este ano pedimos unha subvención para a parroquia de Leiro en torno a 52.000 euros na zona de Leiromeán. Bien. Vale, e de feito, se queres que te informe, agora mesmo o Concello deixa peticións de subvencións, neste caso a Xunta de Galicia, pero xa non me quero fixar se é a Xunta ou se é a Diputación, por valor de 800.000 euros, Bien. que serán resoltos, me imagino, pois Dentro de 20 anos, ao ritmo que non vamos, sei efectivamente. si son Sí, en dentro 20 dun anos mes, seguramente están dentro de asfaltadas dous, as carreteras. Pero evidentemente o Concello non depende de entendo é outras como se pode administracións. decir que van por Eu creo orden. que tes un Ben. creo que te estás Vale. confundindo, Bien, Pepe,
porque en materia de obras, primeiro, nos recollemos as peticións veciñais, facemos todo o traballo, todo o proceso, porque parece que a Diputación, que é a solución de Ribadumia, a Diputación aporta a cantidade económica que lle corresponde. E o Concello de Ribadumia, cos seus concelleiros, co equipo de goberno, o que fai é traducir, o que fai é esas demandas veciñais, plasmalas, redactar proxectos, presentar proxectos, aprobar proxectos, non? E despois, cando a Diputación nos concede esa subvención, se licitan e, por tanto, se levan a cabo as distintas actuacións. Vale. En este caso, as empresas ou a que ten a adxudicación destas obras é a que leva, digamos, esa actuación. Pero mira, para que che quede máis claro, este equipo de goberno, que podíamos ser máis exigentes incluso coa empresa para ter ese traballo feito todo antes das eleccións, e que non nos estamos, é dicir, queremos esas obras rematadas, pero non nos preocupa que se fagan despois das eleccións. Non nos preocupa. No, E non sabemos se vamos a gobernar ou non vamos a gobernar. Si levantes anos esperando, os veciños darles igual que lles fagan agora que lles fagan en 15 días, claro. Porque estás criticando algo, entendes o que quero dicir? Na que nos eu estamos entendo, alcalde, pero o que non podo con tolerar... absoluta normalidade no Concello, entendes o que quero dicir? Porque hai distintas O que non é actuacións. normal, E as que se fan o antes que das normal, eleccións, se alcalde, fan antes das eleccións, e as que non se fan antes das eleccións, se fan despois das eleccións. Iso quere dicir que este equipo de goberno non fai política con estas obras. Véxote un pouco nervioso, alcalde. No, Véxote un pouco nervioso, sí, me parece que estás un pouco falador do habitual. Estou me parece. falando Sí. a verdade. O que che quería decir é que me parece, e para cerrar esta pregunta, o que me parece ilóxico é decir que van por orden de intervención e hai carreteras sin asfaltar desde fai 3 anos. Eso que me parece raro. Evidente. E outras que se están asfaltando agora cando se empezaron moito tempo ese despois. ese orden que ten aquí no, a eso alcaldía. estás confundido, Claro, vamos sí, a ver. confundidísimo. No, pero que Os veciños non están confundidos, parece mentira. Os veciños saben ben onde está asfaltado e onde non. Sí, pero perfecto. Mira, pero parece As mentira, cifras dan igual. que un concelleiro Bien. que diga o Vou que está continuar, dicindo. vou continuar, É que alcalde. parece mentira que diga o que está dicindo. Sí, Porque sí. hai certas actuacións, é dicir, hai actuacións que presentamos subvencións que teñen que estar rematadas este ano antes do 15 de novembro. E ti tes que ser conscientes deso. E eses tempos non os marca o Concello de E as obras Ribadumia. que están sin facer Eses desde fai 3 tempos anos, os que marca, non é unha, nin pero dúas, nin tres. que obras están sin facer fai Pero 3 anos. en Cabanelas, en Sisán, No, pero que ali estás na Ribadumia, confundido. Onde están bueno, esas obras de fai 3 anos? Porque alcalde, eso está no podelas Plan ir a ver. Concellos 2022. Estamos Podelas ir no a ver, alcalde, sabe todo o mundo. Están no Plan Concellos Bien, 2022. vale. En Sánchez, sin E ao que ti asfaltar, te refires, varios. ao que ti te refires, Vale. Pepe, esa actuación de Cabanelas foron 2 plans concellos. O do Bien. Plan Concellos 2021 e o Plan Concellos 2022. Porque era unha inversión que partimos de 40.000 euros aproximadamente e vais a rematar con aproximadamente Aos veciños 90.000 dalles euros. igual as cifras. Os veciños queren as carteras No, asfaltadas. Non 3 anos despois. Sí, pero que eu son consciente Vale. deso. Va, Pero no, que iso é va, unha menos realidade. mal, Eu estou menos no mal. demostrando, entendes? Vamos E a se hai avanzar, sí, veciños que porque teñen senón algunhas aquí dudas, danos desde dúdas. aquí desde o Concello se lle pode explicar claramente. O que sí está claro é que os políticos tamén teñen o deber e teñen a obligación de dicirlle a verdade á xente. Sí, sí. E iso é o que parece que falta, Pepe. É dicir, teñen os dereitos, pero tamén hai unhas obligacións, E a transparencia, o dicirlle a verdade á xente tamén é algo moi importante. Vou continuar. Non sei se a alcalde. sensación agora de que hai eleccións, etcétera, etcétera, Sí, pero debe creo que hai ser que eso. ser. Debe de ser eso. Por eso uns cambian de partido e outros estamos no de sempre. Perfecto, eso sí pode ser. Exacto. Eso pode ser. Ben, sobre o tema das sillas de reciclaxe que se comentou antes tamén, xa non é un tema novo aquí, o Concello fai tempo xa solicitara da Diputación unhas sillas para colocarnos, bueno, con contenedores de reciclaxe e todo isto. Esas sillas son para mellorar o acceso ao reciclaxe dos veciños en zonas de afluencia, en prazas, en colexios, en zonas onde se vayan a utilizar. Eu quería saber cando ten pensado o Concello instalar esas sillas. As sillas As sillas, sí. están para instalar, me imagino que ahora en breve. E cando foi que se solicitaron? Pois no Plan Concellos 2022. Pero cando? Pois presentamos o Plan Concellos 2022, febreiro 2022, aproximadamente. Foi aprobado pola Diputación, se non me confundo mal, en agosto 2022, aproximadamente. E no plan Concellos anterior non se pediran tamén? No Plan Concellos anterior, pois non teño esa información agora aquí, creo que non. Bueno. Eu creo que non, que creo que estás confundido. Non, confundido non estou. Seguinte pregunta. No campo do Ribadumia, que é un campo de titularidade municipal, como todos sabemos, nun dos campos levan 2 anos sin marcador. E no outro campo deben de levar 2 meses ou 3.
O sea, ahora mismo en ningún dos dous campos, nin no de erva natural, nin no de erva artificial, teñen marcador marcador no que ademais de poñer o resultado do partido, pois tamén poñen, según teño entendido, poñen a publicidade, poñen anuncios e poñen cousas. Agora aproxímase unha época intensa no uso do campo do Ribadumia, con eventos, con unha fase importante na competición destes equipos, porque tamén é un campo que se usa polo Xuventude de Sisán. E eu quería saber por que levan 2 anos e 3 meses sin marcadores. Vamos a ver, creo que non tes a información completa de todo. Pasaronxe parte da información e a información é bastante incompleta. Pero hai 2 anos e 3 Mira, meses sin marcadores. Vouche dar a información Gracias. correcta. Primeiro, no campo de erva natural, efectivamente, desde fai 2 meses deben de estar sin marcador, como máximo 3 meses. Pero ao que ti te refieres é ao campo de erva artificial. O campo de erva artificial debe de haber aproximadamente un ano que estamos sin marcador. Bien, o marcador que había, se intentou reparar, eso pues, era Mondo quen suministrou, digamos, ese marcador, e o servicio, pois, a verdade é que non é o máis adecuado, e a parte é caro. Entonces, por parte de algunha entidade deportiva, en concreto Sisán, nos solicitou que, porque ese marcador que ti estás dicindo ten un precio aproximadamente de 3.500 euros, ao que nos referimos. O marcador que pedía o Sisán era que non hai ahora mismo, é dicir, que non o había, pedía que se levara, é dicir, que pudesen facer a publicidade a través dos marcadores. Vale. Ese marcador bueno, que se pode facer publicidade e que pode ser un valor añadido, digamos, para as entidades deportivas, ten un presuposto aproximadamente de 18.000 euros. Un marcador de 18.000 euros. É dicir, estuvemos esperando 3 meses. O Concello de Ribadumia fai moitos eventos deportivos no Concello de Ribadumia e efectivamente se necesita ou creemos que vale a pena invertir non eses 3.500 euros, porque un marcador normal vale 3.500 euros, pero ese non é o que pide precisamente esa entidade deportiva. Esa entidade deportiva o que pide son, e eso vai por módulos, digamos, estamos falando en torno a 17.000 euros, que se incrementa vainos a 25.000 euros. Estamos falando de marcadores de primeiro nivel, que son 25.000 euros. Non nos podemos confundir. Contra eses 3.500 euros. Por lo tanto, esa información un pouco a medias. E, de feito, ahora mismo, negociamos, de feito, bueno, pues se negociou, de feito está se licitando, non? Está en licitación, está adxudicado ese novo marcador. Pero a estrutura deses marcadores, aparte deses 17.000 euros, costa 7.000 euros. É dicir, por lo tanto, estamos falando de uns 24-25.000 euros só un marcador, que se nos funciona ben, pois entonces xa o levamos tamén ao campo de erva natural. Por lo tanto, eu creo que cos euros no Concello de Ribadumia temos que ser prudentes, porque os recursos do Concello de Ribadumia van a ter marcadores para os eventos que se van a celebrar. No, para os eventos no, para as entidades deportivas. Quero decir, para as entidades deportivas. Cando poidan afrontar agora este período de eventos e de competición que teñen agora. Nos intentamos, se é posible, que eses marcadores, en vez de alquilalos, que se están alquilando, pois que eso tamén poida servir de complemento, porque, senón, evidentemente, dicir, un marcador de 17.000 euros, pois evidentemente estamos falando dun diñeiro importante, dicir, dunha cantidade económica importante. Non estamos falando, é dicir, que eu creo que hai que falar con responsabilidade. Estamos falando de que actualmente hai un marcador de 3.500 euros e estamos pasando a meter un marcador de 17.000 euros, máis a estrutura metálica que vai en torno a 7.000 euros. Sí, pero si se queren facer pero eso, eventos... si queres ver información, pois si se queren facer eventos da categoría das que se están facendo e de que aquí o goberno local sempre se bueno, pois se gaba de facelos, que está ben, porque son eventos importantes e recoñecidos, ademais, e que son bons para o Concello, non solamente para as entidades deportivas, hai que manter as instalacións no mellor estado posible.
O que non pode ser un Hombre, ano ou o 2 que non anos podes sin dicir, marcadores o que non podes dicir nun é que sitio onde se celebran eventos de primeiro o que nivel. non podes dicir, o que Vale, non podes bien, dicir correcto. que as instalacións non están en boas condicións. Iso é o que non podes dicir. Home, alcalde. Porque mira, no, pero Alcalde. que eso non podes dicir, porque mira, Alcalde. sabes canto costa o mantemento do campo de Pero fútbol a mí do que me Club da canto Deportivo coste, Ribadumia? eso ten que estar ben. No, pero mira, é que eu creo que estás confundido, porque se Bueno, o mantemento das instalacións non estuveste Vale, vale. en boas condicións, Sí, sí. primeiro non se faría Non o ter F7, marcadores nun campo un desa momento. categoría, Mira, está se ben. non se fixese, se non se Tomo fixese nota, un tomo mantemento nota, adecuado, Sí, sí. un mantemento adecuado, que Vale, tes correcto. que saber que o mantemento do Concello está en torno a 90.000 euros do campo de fútbol, perdón, dos campos de fútbol, en torno a 90.000 euros, se non se fixese un mantemento adecuado, posiblemente non se fixese o F7, posiblemente non se fixese Copa Ribadumia, posiblemente non viñera a UEFA agora o 9, 8, 11 e 14 Sí, de sí. de Pero van junio a xogar os nun terreno partidos. sin marcadores. No, Esa é a van a ter, diferencia. van a ter Esa é a marcadores, diferencia. Sí, van a ter marcadores, sí, É dicir, claro. Sí. eu creo que todos os veciños Bueno. saben perfectamente que temos unhas instalacións de primeiro nivel. É dicir, Bien. que poña sin duda eso, pues eso, Bien, pues, alcalde, hai que recoñecer que están sin marcador. É o que hai. que sepas que respecto ao eso trofeo está do en Concello marcha de e Ribadumia, con marcador que se vai a poñer está en marcha. é infinitamente superior, Alégrome de calidad de que este en superior marcha. Eu ao alégrome que de se que este está en poñendo. marcha. Esperemos que este en marcha cando faga falta, non cando deixen de xogar ali. Sobre o trofeo do Concello de Ribadumia, aquí temos un convenio que se aprobou no seu día para organizar ese trofeo xunto cos clubes, co Ribadumia, co Sisán non, perdón, co Umia, pero no seu momento, cando se fixo ese convenio, o Sisán non estaba fundado como club, non existía. Entonces eu quería saber se vai a renegociar ese convenio e se vai a incluir o Sisán nesa organización, nese regulamento, máis que nada porque, se non me equivoco, este verán é cando se celebra o torneo. Evidentemente, si nos gobernamos, evidentemente, o Sisán tamén vai a participar nese torneo e terá tamén a súa cota, iso hai que negocialo entre as tres Claro. entre as tres Clubes, sí. entre os tres clubes do Concello de Ribadumia. O que eu quería E saber é vouche cando se vai dicir algo aprobar máis, E aparte, a ver se poñemos en marcha o de fútbol feminino tamén, para que quede constancia. Bien, o que eu quixera saber é cando se vai aprobar eso, porque se hai que Bueno, eu creo que negociar, redactar, levar a pleno. eu creo que si nos gobernamos inmediatamente si gobernamos, pois se terá unha reunión con esas tres entidades deportivas e se non gobernamos, pois será pois a formación que bueno, pues que lidere Ribadumia nos próximos 4 anos, que ten que tomar as decisións, negociar, etcétera, etcétera. Pero se o facemos nós, non dudes en que inmediatamente cando se remate, bueno, cando haxa nova corporación municipal, pues nos reuniremos con esas Entendo partes. que non se reuniron hasta ahora, eu entendo que queda un pleno que é o do mes de julio e o trofeo en agosto. Aí lo dejo, eu non sei. Que sepas que iso non é un problema, Vale, que non é un correcto, problema para 3 anos para asfaltar unha calle, 2 meses para organizar isto, xa veremos como andamos de tempo. Se esos son os teus argumentos políticos, Bueno, bien, David. Vale. Mm. A día de hoxe non hai si negociación. son con os teus argumentos políticos, entonces A día de hoxe non hai esa negociación feita. Aquí en Barrantes anunciouse no 2021 a construcción do banco mágico, o banco aquel semicircular en 3 dimensións que nos venderon nunha pantalla digital, todo super chulo, para o parque que está na Praza da Carballeira, na zona superior, que ahora mismo aquilo está nunha situación de inseguridade que xa se dixo aquí fai 2 anos. Bien, estamos a día de hoxe a un mes exacto do Tinto, coa afluencia de xente que eso supón. Eu quero saber si vai a estar o banco feito para o Tinto, si vai a estar a zona segura e por que non se fixo antes. Si está, bueno, hasta había un proxecto todo, eu non sei como era aquelo, desde o 2021 hasta non sei se dicircho mes, porque xa non me acordo ben, pero creo que era en noviembre, outubro ou unha cousa así. sí que se falara. Entonces, bien, a ver, cal é o tema e que é o que se vai a facer? Pois mira, eso creo que temos un presuposto de 11.000 euros, non dólares, era un presuposto de en torno a 11.000 euros, non? Que antes o Tinto non vai a estar rematado, non? Porque non vai a estar rematado, pero
para a festa do tinto vai haber a seguridade total. De feito, vai haber un plan de seguridade, estaremos, pues pendentes tamén desa zona, por suposto, non? E como se vai asegurar? Pero non vai haber, non te preocupes que non vai haber ningún No, tipo a mí gustaría saber como se de vai peligro. asegurar esa zona. Xa os técnicos nos dirán como hai que asegurar esa O zona. sea, a día de hoxe o alcalde non sabe como vai asegurar esa zona. Vale, bien. Recentemente anunciouse, xa estou por terminar, a compra da barredora eléctrica. Correcto. Unha compra que eu, desde o meu punto de vista, vexo ben, e vexo positivo, como sempre que se comprou maquinaria e equipamento para este concello. 29.000, 28.000 euros do plan concellos da Diputación. Insisto, do plan concellos da Diputación. Diñeiro Bien. que lle corresponde ao Concello de Ribadumia. Exacto, sí, pero plan concellos da Diputación. Diñeiro que lle corresponde ao Vale, Concello vale. de Ribadumia. O que quero dicir é, comprouse canto fai? Un mes, aproximadamente. 6 semanas. Vai aproximadamente, Bien. sí, por unhas 6 semanas Vale, aproximadamente. a día de hoxe- realmente, a día de hoxe- o trámite non la entregaron fai 6 semanas, Bien. non la entregaron fai 6 semanas, se empezaron os trámites, digamos, da licitación en xaneiro Vale. aproximadamente. A día de hoxe non funciona, que eu sepa, Non. nin se veu funcionar. Eu non sei se é por falta de personal preparado para manejala, se é porque, bueno, había que gastar os cartos, meteronse aí, fixose a compra e xa está, ou se é que non é necesario, porque o mellor non é necesario. Eu non sei, eu vexo as mira. calles como están, sobre todo barrantes, que, como a sempre, Vamos hai a ver. que darlle unha limpeza profunda. Deixeme terminar, por favor, alcalde. Hai que darlle unha limpeza profunda, ti sábelo mellor que nadie, para a festa do tinto. Home, a mellor a barradora non fai falta en barrantes, non o sei. Despois virán as presas, virán os lamentos, e virán as queixas, pero bueno, eso xa será culpa de outros. Seguramente da Diputación, da oposición toda, ou de calquera, ou dos que protestan por protestar. Pero a día de hoxe, 6 semanas despois, mes e medio, a barredora non funciona. Podo contestar? Sí, claro. Mira, a barredora, este equipo de goberno, fixemos unha inversión aí porque creíamos primeiro que tiñamos que mellorar e modernizar un pouco a recollida precisamente do que se viña facendo do barrido. E consideramos que é unha máquina necesaria, a parte fixemos probas desa máquina aquí en Ribadumia. Si é certo que creo que para a semana que se vai, porque formamos a unha persona para esa máquina, non todo o mundo pode andar con esa máquina, por suposto, formamos a unha persona. Desde esa fecha hasta hoxe hai unha serie de baixas no Concello, tuvemos que cubrir distintos postos de personal, e evidentemente, esa máquina, primeiro que formamos a unha persona, e esa persona na próxima semana supoño que empezará xa, que empezará precisamente a facer o barrido por todas as calles. Bien. De todas as maneiras, durante estes últimos anos, a puesta a punto de Barrantes para a festa do viño tinto nunca fallamos, e este ano tampouco vamos a fallar. Esperemos que este todo ok polo ben Nunca do Concello. nunca fallamos, creo que se nos alabou, e este ano tampouco vamos a fallar. Por último, remato, entereime recentemente de que o columpio do Parque Infantil de Lois, o que está enfrente ao CRA, que está precintado, o columpio non, o tobogán, ten unha serie de pezas rotas, eu quería saber desde cando está así, e se non se pode facer algo aí, porque aí hai nenos todos os días, Esta semana van claro. é unha situación de peligro evidente porque está sin, o sea, o precinto non impide que os nenos se suban. As profesoras eu entendo que están a mil, calquer momento pode haber un despiste, pode pasar algo. Entonces, nada, como último ese ruego de que se solucione canto antes, ou polo menos que se lle quite a escaleira ou que se faga algo. Esta semana en principio debería quedar solucionado. E nada máis. Gracias, Pepe. ¿Algunha aclaración, observación por parte de Somos? Sí, unhas cuantas. A mí gustaríame que me cederas un turno de palabra para despedirme, non sei se agora suposto. ou rematar, eu casi prefería facelo agora porque Sí. os ruegos e preguntas podería alargarse. Vale. Quero deixar constancia da miña experiencia aquí e do meu pensamento, e isto, ademais,
desde o punto de vista de concelleiro moi personal, non é unha posición de partido, senón unha posición como concelleiro elixido para o cargo. Para min foi e é un honor estar sentado aquí representando a veciñanza e o meu partido, que é o mesmo partido, co que, por decisión do propio partido, pois me vou a presentar ás próximas eleccións e, ademais, sin terlle medo ningún ao resultado, a diferencia pois, de outros aquí presentes. Neste caso, nestes 4 anos, neste concello e sobre todo neste salón de plenos, eu tuve que presenciar cousas que non pensei que presenciaría, porque se pensara que iba a presenciar o que presenciei aquí no 2015, David non tuvera apoiado. Eu tuve que ver como se atacaba a miña vida privada criticando, por exemplo, que non tuvera fillo. Tuve que ver como se falaba neste pleno da miña vida, como se facían acusacións de todo tipo e color, algunhas delas directamente noxentas. Tuve que ver como en cada pleno se reventaban os funcionamentos democráticos de maneira sistemática. Tuve que ver como un goberno e un alcalde xustificaban o injustificable que é o uso da violencia contra un cargo público. Tuve que soportar ataques á miña persona por parte de xente próxima ao goberno, pero tamén, por desgracia, por parte dun concelleiro deste mesmo goberno local. Pero non todo foi negativo. Tamén tuve a ocasión de lograr acordos unánimes do pleno para propostas do meu partido e participar en outros acordos de outros compañeros e de outros partidos políticos, tanto co voto como na redacción deses acordos finais. Como concelleiro, eu, que son un malvadísimo Enrique Ubiña, levantei a man para apoiar co voto positivo ou asténdome o 90% das cuestións que viñeron a pleno. Tive a oportunidade de dialogar e chegar a acordos importantes co resto de concelleiros da oposición, a pesar das enormes diferencias que nos separan no político, e eu estoulles, recollo o guante antes dos compañeros, moi agradecido porque eu creo no diálogo e quedou demostrado que falando, cando se quere, se pode chegar a moitos sitios vos. Se algo marcou, polo menos para min, o deber desta legislatura foi pois unha cuestión que non tuvo nada que ver co traballo político, que foi un ataque que recibín na miña casa. E que agora, por certo, algúns, os mesmos actores, ademais, quixeron recordarnos a todos no entroido, deixando pois, unha actuación moi denigrante cara a unha veciña polo medio desto. Eu estuve ao servicio de veciñanza e estou ao servicio de Somos Ribadumia desde que naceu no ano 2015 e ao servicio de veciñanza desde o 2011. E vou seguir así. Se en algún momento tuve dúdas de seguir nesta mesa como concelleiro, no meu papel, e como vocero do meu partido, esa noite, ese día, sacáronseme todas as que pudera ter. De ninguna maneira, nin antes, nin agora, nin máis adiante, vou permitir que feitos como ese e outro tipo de amenazas a min ou ao meu entorno, que tamén as subo, sirvan para nada. Ao contrario. Eu, ante as injustizas e a falta de democracia, vou subir a miña aposta sempre pola defensa desa democracia, que é, ao fin e ao cabo, a que nos senta a todos e a todas nesta mesa. No pleno pasado falache sobre as decisións particulares de outras personas. Eu creo que pouco teño que dicir porque son decisións personales, pero si teño curiosidade por saber cal foi o precio de algunhas desas personas, porque do que se dixo aquí de momento non sei nada para o Concello de Ribadumia. Eu teño apostadas unhas cañas e teño moi seguro e teño moi demostrado que todo o que dixo Somos Ribadumia nestes anos demostrouse pormenorizadamente certo. A Mar e a Pilar, desealles o mellor, porque sabemos seguro que non van estar aquí, igual que creo que algún Martín. E, bueno, e a ti tamén, non? E dos demais, pois, non sabemos o que vai a pasar. En todo caso, a Mar e a Pilar, que vos honra, que houberes deixado de lado as vosas responsabilidades, e aquí é moi importante que todos teñamos en conta que non hai inocentes. Todas sabíades o que iba a pasar, porque tamén o sabía eu, iso sabía eu, tiña de saber os que erades da casa, e iso iba a pasar. Entre eu e Pepe evitamos que pasara entre 2015 e 2019, foi pouco. Vos tuveches esa oportunidade de evitar, se o queríades evitar que pasara, non por min, que a min isto non me afecta, senón pola xente que vos apoiou e polo vosso propio partido, mas fora como for, vos non fixechedes nada. Agora, salvades a dignidade, eu dixen que vos honra, pero tamén teño memoria. E eu recordo todo o que dixestes, todos os ataques, que foron moitos, a min e a miña familia. A min e a miña familia. Eu só espero que fixeres un poquinho de examen de conciencia e que busquedes a maneira de remediar algo do mal que fixestes a moitas persoas que non teñen nada que ver coa política. E eu creo que
polo que escoitei desde febrero para cá, moitas persoas pensaban na calle que cando a mí me tocara falar no pleno anterior, o que non poden vir, ou neste, que o mellor iba a ter unha intervención moito máis dura ou que me iba a tomar algún tipo de represalia á vista da situación. Eu, o que vos vou dicir, que como sempre, eu non xogo nesa liga. Un dos motivos polos que entrei en política foi para normalizar o que é a vida política en Ribadumia, para que se podera falar de política nos bares e na calle sin ningún problema, nun momento no que era malo, pero bastante mellor que o actual. E esa vai a seguir sendo a miña intención. Nin antes, nin agora, a pesar da mala uva que poida ter por dentro, pois son un ser humano como a calquera, vou entrar no xogo de violencia nin do ataque, nin das amenazas. Acabo dándolle as gracias a toda a xente que nos apoia, a min e Somos Ribadumia, con voto ou sen el, ao meu partido e, sobre todo, neste momento, ao equipo que me acompaña, que estuvo e que está ao meu lado. Os de sempre e tamén os máis recentes, que son a Forza Nova que chega para quedar. O meu partido cambiou Ribadumia no ano 2015. Foi o meu voto que fixo alcalde. E estou seguro de que vai a volver a facelo despois do 28 de maio. Pero que se non fora así, nós vamos a poder ir por Ribadumia coa cabeza moi alta e mirarlle os ollos a todo o mundo. Nesta mesa, xa vos digo que poucos podemos dicir eso. E agora, o choio, se me permitides, porque teño moitos temas. Empezamos polo fácil. Bueno, primeiro, unha corrección da lei. A Deputación asinou con Ribadumia 2 convenios desde que tires alcalde. 2 convenios. Dixeches un, Perdón? son 2. O da Torre e o da Rúa Condesa. O da Torre por culpa dunha chapuza de Louzán, o da Torre por culpa dunha chapuza de Rafael Louzán, e o da Condesa por haber perdido 1.200.000 euros de subvención. Eso é mentira. David, Eso é absolutamente mentira. Vale. É que Gustaríame é unha tamén- absoluta mentira. Vale. Supoño que É tamén unha é mentira absoluta que ti neste pleno, e hai constancia, pero mellor ti dices que é mentira, tes alabado a xestión da Deputación desde que entrou o PSOE e a existencia precisamente do Plan Concellos que antes non había. Eso que ti ahora dices que é un Mira. dereito, é un dereito que expuxo a Deputación actual a que eu non vou a defender, non son os meus. Con Louzán antes, a cousa iba de outra maneira. E eu creo, e ti defenderchelo nesta mesa, que funciona moito mellor o Plan Concellos. E creo que hai que reconocelo. E tú aquí criticaches a Xunta de Galicia por non facer algo similar. E criticaxelo contra Salomé Peño, que pasa que ahora, claro, cambiaste a chaqueta e te asocias. Vamos a ver, Dito isto, vou ás vale, miñas, é ás que é miñas importante preguntas. que vayas ás preguntas. Sí. Mira, o outro día vimos que estaban uns carpinteiros traballando na oficina de turismo. Que arreglos fixeron? A parte de pintar por fora. Facer unha reparación da caseta de turismo. Xa, claro. Bueno, pero solo pintaron, repararon por dentro. Pintaron e fixeron unhas reparacións que nos indicaron os técnicos. Vale, me ha posto o día. Vale, esa empresa era de Ribadumia, por un casual. Esa empresa non é de Ribadumia. Non había carpinteiros en Ribadumia. Hombre, pois non é fácil encontrar ahora mesmo carpinteiros. Iso é a Vale. realidade. Non solamente carpinteiros. Non é encontraste. fácil encontrar, a veces, xente para facer a Sí, cabo, sí. levar a cabo traballos. É un tema complexo que vivimos na sociedade. Podemos falar de alambradores, podemos falar de albañiles, podemos falar de moitas cousas, pero sí, Pero eu estou sí, é preguntando certo neste caso eso. concreto se non Sí, había é certo eso. posibilidade de que houbera unha empresa de Ribadumia facendo ese choice. Hai bastantes problemas precisamente para contratar con Había, empresas non para levar a houbo cabo posibilidade. actuacións. Hubo ou non houbo posibilidade de que o fixera unha empresa de Ribadumia? Pois igual que outras empresas, hai empresas de Ribadumia que estamos traballando con sea, elas sin ningún tipo de problema, houbo pero que posibilidade. o que queres dicir? Quero saber se foi unha decisión contratar a esa empresa ou é que non quedou máis remedio que contratar unha empresa de fora do Concello. É que o Concello de Ribadumia traballa primeiro coas empresas do Concello de Ribadumia, vímolo demostrando Sí, ao longo de 4 ou 8 anos, porque todo o que podemos facer con xente de Ribadumia se fai con xente de Ribadumia, sin ningún tipo de duda, e iso puxo non marcha eu, non tie, precisamente, Claro. entendes? Pero que este así é unha realidade, entendes? E esa actuación a fixo a empresa que máis rápido podía levar a cabo a actuación porque era unha Vale, se necesitaba. ben, a pregunta era a mesma. Había a posibilidade de que o fixera unha empresa de Ribadumia ou non existía? Está esa contestada a pregunta, Enrique. posibilidade? Bueno, vamos a ver, espera, que me poño o día co papeleo. Tengo uns cuantos papeles hoxe. Teño aquí un par de fotos. Paredes verbos, despois enseño, non pasa nada. Están para ver. Son de postes de luz, iluminacións públicas que por algún motivo, seguramente por un error, quedaron dentro de instalacións privadas. A min gustaríame saber
dúas cousas. A primeira, se o alcalde lle parece normal colocar alumbrados públicos dentro de eiras privadas. Por exemplo, Por exemplo, estes dous poden ser outros. pero cales son? Non me Que- interesa que les foran. Ti Pero non que sabes onde colocalas fora. pero que vamos a ver. É o caso concreto, David, non é o importante. O importante é que se che parece eu normal. creo que é mentira o que estás dicindo. E como Responde, é no, mentira o que mentira, estás dicindo, mentira, primeiro teño que non saber é. o punto ao que te É refires igual, para poderche pero, que sea contestar. mentira, podesme responder Porque á pregunta. é mentira que David haxa instalacións ou que nos Ah, fagamos trouxenche dúas, instalacións ou podíache ter algunha máis, propiedades podíache ter algunha máis. privadas. A Por pregunta tanto, é clara. no, Paréceche normal é ou non che mentira, parece normal? é mentira, porque si eso fose así, que estuviesen propiedades privadas, evidentemente, pues non estaría ben, vale? Vale, ben. Entonces non estaría ben, pero é mentira o que ti estás dicindo, porque ti tens que dicirlle aos veciños Se de eu Ribadumia mañán- donde é exactamente esa instalación, porque non estás dicindo a verdad, David, estás faltando a verdad. eu Mira, pregunto, o único tú punto, respondes, vai así. o único punto de alumeado que me conste a min, que está no Concello de Ribadumia en propiedade privada está en Lois. Vale. Entonces hai polo menos un, Está en non? Lois. Entón, se enxo Vale, os dous, xa van vale. tres. Pero iso hai unha problemática veciñal Vale, vale. que hai que solucionar, que o Concello non ten capacidade jurídica para poderlo solucionar. Por Pero o tanto, poste está nunha propiedade privada. é que non sei a que poste te refires. Vale, é igual. É que non sei a que poste te refires. O que non pode ser... Po caso de que eu Vamos a ver, é que soubera. non estás faltando a verdade. David, non che vou facer as Enrique. preguntas que queras ti, vou che facer as que queres. Pero Se mas queres responder ben, e se non, non me Pero respondes. que- Pero as preguntas fago as eu, non as fas No, ti. pero é que eu che respondo ás preguntas A pregunta é sabendo concreta. o que estás A pregunta é concreta. Mira, vamos a A ver. pregunta é concreta. Paréceche normal que eso pase? É Evaristo. Bueno, pois No, eu- non é. E ainda que fora sería igual, é un como Pero ese vamos señor a non ten un poste na propiedade privada que eu A ver, Vale, pois se ten, xa son outro 4. pero vamos a ver, No, Enrique. Pero no, vamos a ver. no, É dicir, no, é que estás no. faltando a verdad de todos os veciños de Non Ribadumia. é. Ti neste pleno municipal. E non vou dar datos Neste de ningún pleno veciño. municipal estás faltando a verdad David, de todos os a veciños pregunta- de Ribadumia. Mira, non empezas co de faltar a verdade, responde á pregunta. A ti parece Mira. normal que pase ou non? Mira, primeiro, gústame contestarche porque é un tema que Pero a pregunta non me pero- estás contestando, vamos a ver, estás falando de Enrique, outra cousa. Enrique, mira, Estás falando de outra cousa, responde á pregunta, por favor, que é Enrique, sencilla. no, pero que non está, vamos a ver, eu para contestar xa a pregunta primeiro teño que ter a No, información. David, Se non no, teño a non información funciona é así. A difícil que información che ten. poida contestar a A pregunta. información ten. Hai No, non postes teño- colocados No, en pero- propiedades privadas. Eu trouxen no, dous. pero Aquí que- xa saliron outros dous. No, pero que Eu trouxen dous. Aquí xa apareceron No, outros Enrique, dous. E non dixen eu. Enrique, mira, eu O creo caso que deses que non vamos a dixen ver, eu. mira, Enrique, Os primeiro, casos deses que non primeiro, dixen eu. para contestarche en pleno, cando non teño a información precisa, Vale, se non tes primeiro, información, tens non te que presentar con preocupes. 24 Sí, horas de antelación. Estou che dando a palabra e a oportunidade de falar. Se non Entendes tes a o que quero información dicir? precisa, non te Pois, preocupes. Se non teño a Non te información preocupes, non precisa, pasa nada. efectivamente non che podo contestar. Non me contestes, E xa está. considero, ademais, que o que estás dicindo é mentira. E que Vale. estás engañando a toda a veciñanza de Ribadumia. Vale. Coas túas mentiras. David. Pero non solamente neste pleno, foi ao longo de toda a legislatura. Vamos porque ás o que acabaches preguntas, de se non che dicir agora importa. Vamos ás é así. preguntas, que teño máis. Po caso. Se eu mañan presentara un escrito aquí, de nombrar os postes en finca privadas, o día siguiente teríalo retirado. Porque estaría ilegal, estaría mal. Según ti dixe, che foi un pouco. Vamos a ver. Po caso de que eu mañan che presentara por registro. Eu creo que primeiro que O tes documento. que... No, a ver. Eu creo que a pregunta é sencilla. Actuarías como Enrique. alcalde ou non? Mira, vamos a ver. Primeiro, No, vale, ti xa non está, podes, paso, no, paso pero á que seguinte pero que esa contestación está la dicindo ti, Enrique. Pois Es que eu responde creo á que- pregunta, a pregunta no, é pero que sencilla. estás manipulando A pregunta o é que clara e ves facendo sencilla. durante 4 anos. O que David. ves facendo durante 4 anos, estás manipulando a información. Ainda acabarei Enrique. sendo eu alcalde. Estás manipulando a información. Seguro que gobernei eu estes 4 anos. Estás manipulando a información. Gobernei eu estes 4 anos, non? Estás manipulando a información. Vale. Ao cabo, Mira, antes de que acabe o estás pleno, manipulando a vas dicir que o información. alcalde era eu, verás. A Mira. este paso, eu, se me Si respondes non as me das, preguntas- si non me das a información precisa, Enrique, pero estou teño facendo unha que pregunta. Estaba che facendo outra pregunta terminar o distinta. punto, teño No, que sigo, terminar o sigo. punto Vale, vale. de rogos e preguntas. No, Roberto, Primeiro máis porque preguntas, no, porque primeiro que si con esa imprecisión de preguntas que estás facendo, evidentemente, tesme que dar tempo para Se poder non me responder. queres escoitar, eres libre Pero de que é expulsarme así, cando queiras. pero que é así, Ben, Enrique. ben, eu teño Entendes o que tema? eu Porque aquí pregunto. ti tratas de nun pleno faltar á verdade, David, é tan faltar fácil á como non verdade responder. de todos É os tan veciños, fácil pero que como non non responder. todo ten unha resposta tan lógica como non ti me estás respondes. dicindo. Primeiro porque eu considero que non hai ningún poste Vale. en fincas privadas, Vale. excepto un que teño en Lois, que é un problema ben, jurídico que teñen que resolver. Vale. Bueno, pero non pasa nada. Pois se ti consideras que non hai ningún, non hai ningún. Estabas Pois, preguntando efectivamente. po caso de que fora, xa que non me crees as pruebas que eu che traio. Pero bueno, paso ao seguinte tema. Non pasa nada, tío máis. De todas maneiras, é un ruego se preguntas. Poderei preguntar, e ti se non me queres responder, non estás obligado, David. Non estás obligado. Non é, no, se non me gustan as túas Enrique, preguntas, mira, vamos a ver. certo. Eu creo, é dicir, Eu quería seguir. que temos
moita paciencia Ai, perdona. para o teu discurso, que ademais é o último pleno que se celebra, e creo que levas toda a legislatura faltando a verdade aos veciños, manipulando a información, incentivando a crispación veciñal, Foches o único partido político que realmente fomentou a crispación. E isto é así. Un eu atacar a xente da casa, Pero non? é así, pero é que é así. eu atacar a E xente da aparte, casa, pero é que David. iso pode comprobar a xente. eu atacar a os outros concelleiros, veciños, pode eu atacar a comprobar os outros veciños, concelleiros, David, por favor. Enrique, poden comprobar Non os vayas por veciños, aí. violencia verbal, porque sí. iso é así, porque pasas prácticamente casi ao insulto, polo tanto faltache un pouquiño de tacto, e eso sale nos boletíns, incluso a veces nos medios de comunicación, e iso é unha falta de respeto, xa non solamente a mí, senón a todos os veciños. E isto é algo que viñeches facendo ti ao longo desta legislatura, continuar? Enrique. Pero que é así, Podo entendes continuar? o que quero dicir? Podo E aparte fomentas precisamente perfiles falsos, etcétera, pero isto é así. Eso é a túa opinión e esa é a miña eses opinión, temas ademais non esa é a teñen miña cabida nun pleno, opinión, pero bueno. esa é a miña opinión. Esa é a túa opinión, pero Vale. podo seguir. Entonces, si concreta as preguntas, eu Sí, encantado de concretas. responderche, se non concreta as preguntas, evidentemente dou por rematado o pleno. Vale, bien. Isto que teño agora é un rogo, depois teño máis preguntas, pero isto é un rogo. Como concelleiro que son, fixen consultas na Consellería de Sanidade e de Igualdade en varios ámbitos municipales, pois para saber situación que está o Concello en varios aspectos, tendo en conta que os datos que nos ten basicamente, maiormente a Xunta. Bueno, cousas como as horas de dependencia, plazos medios de concesión de discapacidade e cuestións así. Por certo que ainda están moi altos eses plazos das A ver, concesións. vamos a ver, Enrique, eu creo que o que tese que concretar a pregunta, É porque un si ruego, evidentemente... voucho a concretar moi ben concretado, espérate un segundo, espérate, que hai que saber do que se está falando, dixeste os diantes. Mira, a día de hoxe en Ribadumia hai 12 personas, isto é concreto, hai 12 personas, que son 12 familias, coa axuda de dependencia concedida por todos os estamentos, menos por un, que é o Concello de Ribadumia, que é o que ten que realizar o trámite final e adxudicarlle esas horas e darlle á empresa traslado pois para que faga a xestión correspondiente. 12 familias con horas de SAP que dá moito traballo conseguidas e o Concello non remata o trámite. E ao non rematalo, nega a esas familias un servicio primordial. En total en Ribadumia hai ahora 45 familias. Vamos a ver, Enrique, eu creo que é mentira o que estás dicindo. Segundo, datos, no, pero mira, primeiro, é mentira o que estás dicindo. Segundo, estás faltando á verdade. E terceiro, estás manipulando a información, porque si eres un concelleiro serio e responsable, primeiro, se che facilita toda a información desde o Concello. Segundo, si eres un concelleiro serio e responsable no que teñamos que aportar información, non lo presentas con 24 horas de antelación e hoxe che respondemos en pleno cada un dos detalles, pero que estás faltando á verdade e levas 4 anos faltando á verdade. Servicios sociais, que che quede claro, nunca tamén funcionou como hasta o día de hoxe. Por eso pasa isto. Nunca tamén funcionou como hasta o día de hoxe. Podeche parecer mellor ou podeche parecer peor. Non estou valorando. Pero isto é así. Estou dicindo unha realidade que hai arriba. Entonces, e o meu ruego, David, que é o que veo. E despois, cando falas de centro médico, cando falas de sanidade, que falaches ti de sanidade, cando falaches de sanidade, non falei de sanidade. Hombre, eu creo que a día de hoxe, porque engañaches aos veciños que ti foches a solución do terceiro médico. Eu pude demostralo e ti non. Eu pude demostralo e ti non, Pero David, que demostraches? Ti o que inventaches, pero que iso é así. Ti o que inventaches é que ti deches solución ao terceiro médico. E deches solución tamén á inversión que se fixo ali en torno a 60.000 euros. Que se rehabilitaron todos os espazos para os médicos, para 3 médicos, para 3 enfermeras, para pediatra, para... É dicir, pois isto é así. E as melloras, bueno, pois se conseguiron porque xestionamos. Sabes que nas xestionou? Sabes que nas xestionou? Sabes que nes estuvemos naquela reunión? Pilar é máis eu. Sí, talle primos vale, pero isto é así. Entendes o que dicir? A Xunta de Galicia, David. Mira, eu quería facer o ruego que non acabín. Eu rogaría que se corrigire esa situación porque ademais hai horas de SAF suficientes porque tendes case 300 en emplear a día de hoxe. Seguimos con máis cousas. No pleno anterior aprobouse un convenio coa Deputación que se falou antes de aquí para realizar unha obra de 704.000 e pico de euros, correcto? 722.000 euros, se non me confundo, 722.000 euros, non 704.000 euros. Ben, sí, faltoume aí un dato. Bueno,
teño o convenio aquí, seguramente copiei mal a cifra, porque o copiei directamente do convenio. Vale, quería saber en que estado de tramitación, funcionamento, como está eso. Pois mira, iso foi aprobado en pleno, foi remitido á Diputación, esa é unha actuación que ten que estar rematada antes de decembro do 2024 e non o ten que pasar a Diputación, pois se non o pasa antes das eleccións, inmediatamente ao rematar as eleccións, pero o compromiso foi eso, xa non compromiso, sino que xa unha realidade de actuación, eso foi presentado por rexistro, etc. Vale, Se vale, fixeron distintas modificacións precisamente no proxecto para levar a cabo, pois, para a aprobación definitiva Pois- dese documento. Vale, ben. Teño unhas dúdas entonces ao respecto deso. O convenio expoñía, cito literalmente, o importe da achega do Concello, financiado con fondos propios, ou como considera o Concello, enténdese, deberás ingresar á Diputación á formalización do convenio, en todo caso, no primeiro trimestre do exercicio 2023. Quería saber se os fondos se puxeron a disposición da Diputación. Porque a Diputación, para que siga para diante, ten que ter os cartos que lle corresponden ao Concello según o propio convenio. David, non sabes? La municipal se incluyó en el Plan Concello 2023. Vale, bien. O sea que non se puxeron dentro do plazo que estableceu a Diputación. No está. Perdón, os cartos para esa obra foi unha modificación de crédito aprobada no pleno anterior. Sí, Sí, correcto. no fue en Vale, fixose unha modificación de crédito. Entonces os cartos moveronse, puxéronse é o que especificaba. No se ingresó en Diputación. Vale, Pero algún motivo ten que firmar concreto? nese convenio. No está aprobado todavía por Diputación. Claro, teñe que firmar a Diputación para nos facer o ingreso. Vale, É así, non, Dolores? No está tal, aprobado todavía el convenio. Tal como establecía o convenio da Diputación, decía que a aprobación do convenio en pleno, pero bueno, o asunto que se aprobou esa modificación de crédito, isto é un pouco técnico, o mellor, pero bueno, e aprobouse a través dunha modificación de crédito. O expediente da modificación de crédito incluía, ou debería incluir, o informe de secretaría, que o teño por aquí, e outra intervención. O informe de secretaría expoñía o seguinte, que entendo que está ben. A aprobación inicial destes expedientes exporase ao público previo anuncio no Boletín Oficial da Provincia de Pontevedra por 15 días durante os cales os interesados poderán examinalos e presentar reclamacións conforme ao artículo 170 do Real Decreto e, finalmente, cando eses 15 días pasaran, pues, quedaría aprobado de maneira definitiva. E así, está no informe, entendo que é así. Vale, debo facer constar en acta que a día de hoxe ese acordo plenario con esa modificación de crédito non foi exposto no Boletín Oficial da Provincia, polo tanto, non foi aprobado definitivamente, polo tanto, ainda que mañan a Deputación che diga dalle pa diante, no Concello non dispón dos fondos para poder facer frente a esa obra. Correcto? Correcto. Podía estar equivocado, eu non o virei, pero revisei o BOPO diario e non aparece. Pero a ver, que... David, no, perdona, isto... Sí. Sí, vale. Ademais, pasan máis cousas. Cando se aproba a modificación de crédito non é chegar aquí a aprobar. Hai un proceso que especificase moi ben no informe de secretaría, onde dice que todos os informes teñen que estar no expediente antes de debatirlo en comisión e leválo a pleno. Cousa que non aconteceu. Eu tuve unha documentación que faltaba despois de pedila 2 horas antes do pleno. Por lo tanto, ese acordo é nulo de pleno dereito. Nulo de pleno dereito. E impide utilizar eses fondos e as outras dúas partidas que tamén se aprobaron nesa modificación de crédito. A mí pareceme bastante grave esta maneira de xestionar estas cousas, firmas o alcalde. Prometo que sea gestión de personal administrativo, o alcalde ten que estar controlando que as cousas se cumplan. Gostaríame saber se alguén vai asumir, primeiro rogar que bueno, basicamente, que quen ten as competencias, que ahora mesmo as competencias económicas telas ti, porque logo da dimisión de Pilar, se non delegachen nada, e a mí non me consta, as competencias telas ti, se delegachen a alguén, Vamos a ver, eu creo que asumas te estás a responsabilidade. disparatando. No, David, creo que te isto estás implica perder ese Sí. convenio. No. Isto implica perder ese convenio. No, mira, Sí, por lo de pronto non cumpliches que teñas que dispoñer dos fondos o primeiro trimestre, xa para empezar. mira,
A Deputación poderá facerche caso ou non e poderá deixalo ir para diante e non pasa A nada. Diputación ten un compromiso e ese compromiso Van a manter. Teno que levar a cabo. Bueno, haberá que ver Teno que que pasa levar coas a cabo. eleccións. teno que levar a cabo. Haberá que ver que pasa coas eleccións. A Diputación Tú confías en que a Deputación Ten- sen os mínimos despois das eleccións? Pouco confías no Partido Popular. A Eso- Diputación teno que levar a cabo. Vale? A Diputación Estou teno moi que levar a preocupado cabo. do meu, Miguel. A Moi preocupado do Diputación meu. teno que levar a cabo. A Diputación teno que levar a cabo. Vale. Non teñas esa. Non estou preocupado pola Deputación. Estou Non teñas preocupado esa pola actuación do Concello. No, Porque Mira, temos vamos. unha modificación de quereito mal aprobada, que é nula de pleno dereito, que haberá que volver a tener aquí e volverla a aprobar. E eso lévanos a cando se vai facer este proxecto. Sabe Dios. Os que ese veñan por proxecto ten que estar Ese rematado proxecto antes tiña lo que haber do deixado, 2000. tiña lo que haber deixado tiña enfilado coa pasta disponible, cos ese cartos proxecto disponibles. ten que estar rematado antes do 2024. E estará, pero non contigo de alcalde, amigo, porque Pois ao funcionando mellor así, no, pois ao mellor no, se os veciños Funcionando así. deciden, se os veciños deciden que no, evidentemente, pois no, Bueno. evidentemente. vale, Evidentemente, sigo pero con quedou estas. aprobado, que non quepa duda que eso se ten que rematar. Como te Goberne acabo- quen goberne, Sí. con 720.000 euros. Sí, sí, sí. Evidentemente, pode ser que este eu ou que non este eu. O Eso que pasa é que o teño Concello ten que cumplir a súa parte. Se o Concello Teñen non que cumple a súa decidir parte, a seus Deputación non ten De obligación todas as ninguna. maneiras, a ver, centra as preguntas, Sí, porque senón sí, damos sí, por sí. rematado o pleno, No, Enrique, xa, porque xa eu creo casi que estou acabando. creo Casi estou acabando. que Quédanme dous temas por tratar. O Concello non pideu adherirse á Rede Ágora deste ano 2022. estamos adheridos á Rede Ágora. As subvencións, a línea de subvencións. Acordaste daquela do ano 2021 que era... Estamos adheridos á Rede Ágora. Presentaste, que proxectos presentaste desa última convocatoria? Unha cousa está na Rede Ágora e outra cousa é cando salen as convocatorias de axudas. Aquí teño unha que é de 20 de maio de 2022. É unha convocatoria, base reguladora de subvencións para a redacción de proxectos de recuperación de espacios públicos e creación de sendas. Vamos a ver, Enrique. Estou preguntando se presentaste algo isto. Está bien, non te estou preguntando nada fora do outro mundo. Sí, vamos a ver. Si así o que? No, vamos a ver, eu ahora mismo non che podo dicir exactamente se presentamos, pero sí que estamos adheridos, sí que nos presentamos a todas as subvencións, acabámonos de presentar ahora mismo unha subvención de 470.000 euros para a recollida de residuos sólidos urbanos do Concello de Ribadumia, unha subvención que hai que saleu, pois fai cuestión de que presentamos fai cuestión de 15 días aproximadamente. Por lo tanto, non nos quedou ningunha subvención, que a mí me conste pendente de presentar. De todas as maneiras, eu creo que, Enrique, que tratamos de confundir a veciñanza. Eu creo que é un error. Creo que é un error. Mira, o Concello de Ribadumia non solamente presentou eses proxectos, que nunca o dixemos. Mira, o Concello de Ribadumia presentou un proxecto ao Ministerio de Cultura e Deporte por valor de 470.000 euros, 470.000 euros, co propio Ministerio nos denegou por puntuación. Que ti quixeches engañar aos veciños dicindo que non habíamos presentado a subvención, e si habíamos presentado esa subvención foi de 100.000 euros. No, pero que, vamos a ver, quero che explicar. Para mí non me tens que explicar que estou bastante preparado e bastante formado, David. Pero Non me vamos tens a que ver, eu explicar, creo sei que perfectamente ler as convocatorias das subvencións. Enrique, eu creo que Sei o que tes pediches e o un que non. problema, No, estou bastante que ben coas desalogadas. túas mentiras queres engañar aos veciños de Ribadumia. David. É que coas túas Acordaste cando mentiras dixeches queres que ti non engañar ibas aos pactar veciños de co PP? Ribadumia. Eso sí que era unha E mentira. sacaches nos medios de comunicación, Moitas dicindo cousas. que non nos habíamos presentado unha subvención, e sí que nos presentamos esa subvención. Tamén saquei que non te habías presentado a Sí que outra. nos presentamos a unha subvención. Ti falas de millóns de euros, parece que as administracións Home, de era rango convocatoria. superior parece que reparten o diñeiro. Bueno. Eu creo que te estás confundindo. Nese caso, 3 millóns de Creo euros que por te estás convocatoria, confundindo. David. 3 Creo que te millóns estás por confundindo. convocatoria. O sea, Creo que te 6 estás millóns. confundindo. Pero eso non quere dicir que llos dían aos concellos. Ah, Vale. pero hai Non que quere pedilos, dicir pero habrá que llos dían aos pedilos. concellos. E Pero despois habrá hai que que cumplir pedilos. os requisitos. Despois hai que cumplir os requisitos para que che concedan a subvención. Habrá que gestionar. Eu creo, entón. non hai que gestionar. Vale. Tes que cumplir os requisitos. E ti non É que iso é faltar á verdade. Perdona, Iso me é cumplía faltar á bastante verdade. ben os requisitos. Por iso polo que me llevo, ¿no? os políticos teñen deberes, teñen dereitos, pero tamén teñen deberes. E teñen deberes de informar ben as persoas, aos veciños e veciñas deste Por eso concello. non informache E nada desa subvención. Vostede, mira, o Concello de Ribadumia, neste equipo de goberno, primeiro, a esa subvención si nos presentamos e foi denegada por puntuación.
A unha delas. E a Vale, outra? foi denegada por puntuación. Segundo, pedimos unha subvención ao Ministerio de Cultura e Deporte para unha rehabilitación integral da zona do Muiño por valor de 400 e pico mil euros. E nos quedamos solo a 2 puntos de que nos concederan esa subvención. O Concello de Ribadumia pideu explicacións ao Ministerio porque nos habían denegado esa subvención e aínda estamos esperando. E presentamos un terceiro proxecto tamén ao Ministerio. Vamos a ver, esta terceira subvención era de... unha terceira subvención presentamos ao Ministerio. Pero está ben, David, se presentaste, Presen- home. E se non che deron os puntos, pois non che deron. Vale, pero Pues non se deron, pero presentaches, vostede que fala, pero sí que as presentamos, por Ahora suposto estou que as preguntando por unha presentamos. moi concreta. E agora presentamos unha subvención á Diputación por valor de 430.000 euros. Vale, vale. Que vai todo en recollida RSU, cambio de camión, contenedores marróns, etcétera, etcétera. Por lo tanto, o Concello de Ribadumia, toda a labor de xestión de subvencións as leva a cabo e as fai ben. E cando falas de 3 millóns de euros, de 2 millóns de euros, parece que as administracións que regalan o diñeiro, e non Pero é que así. poñen as Tes que bases, cumplir os requisitos. para Vale. Sanxenxo E foron cando se falan 3 millóns de euros, Tres e medio, pois non? ao mellor Tres e medio Sanxenxo para ten Sanxenxo. instalacións por valor de 3 millóns de euros e Ribadumia non ten valor para facer unha rehabilitación de 3 millóns de Pero euros. pode ter dun millón. Non ten, e ao mellor tampouco ten para 1 millón, porque Ostras. solamente podes facer unha Vale. actuación nun punto concreto. Sí, David, e Por lo non hai, tanto, e non hai puntos aquí as concretos únicas en Ribadumia. actuacións que podes levar Vale, a cabo, pois pode ser servicios sociais, pode ser a biblioteca municipal, pode ser porque son edificios Pode públicos. ser algún e as pabellón, pode cobertas- ser o edificio do Concello, pode Pe- ser sí, algún pero, outra instalación. pero mira, sí, sí, nosas sí. necesidades reales que ten o Concello son, por exemplo, a Plaza de Abastos, que para aí sí pedimos esa subvención para ver se non la concedían. Vale. Efectivamente non nos la concederon. Bueno, David, pero estou Entendes o que preguntando quero por dicir? esa. Pero foi presentado, pero ti sacaches nos medios de comunicación. David, non che estaba sacaches nos preguntando medios de por esa. comunicación, Sí. pero que Dúas veces, da primeira que non teño habías que saber pedido nada, sacaches e na nos segunda medios que de da que comunicación pediches non que che non deron. habíamos presentado subvención Sí. e faltaches a verdade. Porque na E segunda non línea solamente presentaches. faltaches David, a verdade, non enredes que con eso. incidiches que perdemos 3 millóns de euros, Sí. cando eso é absolutamente mentira, Exactamente, porque perdeches non seis. hai, no, Perdeches seis. Sí, pero ti 3 crees que millóns os por millóns cada- que nos regalan, pero esas- por cada esas línea. os millóns Se que non nos os pides, regalan, non che os van a dar, Pero que eu creo, pero- pero que eu creo que non vive a realidade da política Vale, de vale, Ribadumia. vale, vale. Non vive non vivo. a Polo de realidade pronto- da política de polo de Ribadumia, pronto, Enrique. e non É unha pena que políticos que teñen que dar exemplo que falten a Claro, verdade aos David, veciños. é unha pena certos É unha pena que comentarios, falten sí. a verdade aos veciños. Pero eso aparece nos panfletos, porque eres político de panfletos. Eso é así, eres político de panfletos. Moito che fastidian, Eres eh? político, non me fastidia. Xa te vexo, É dicir, de feito, é difícil que este equipo de goberno Podo te seguir coas conteste. miñas preguntas. É difícil que este equipo de goberno te Xa contestan outros. Mira, Entendes? podo seguir coas É preguntas. difícil que se- Podo seguir coas preguntas. A Creo pregunta que era che moi faltaba- concreta. Se creo que habías che faltaba pedido, unha pregunta. se habías solicitado esta línea concreta, se era así, que era o que se había pedido, para saber o que se pideu. Non é nada secreto. Se non me podes responder agora, eu pediría que a maior brevedade, pois me mandaras por escrito que non pasa nada. E que tamén me dixeras se ao final non concederon, porque non o concederon, porque xa foron adjudicadas, cal foi o motivo, se foi falta de puntos, ou se ao final non se pideu, e se non se pideu, polo que foi. Vale, sigo con outra cousa. Quería saber cantas empresas do Concello de Ribadumia facturan a este Concello por traballos de reparación de maquinaria. Porque maquinaria varia. Pois prácticamente todos os talleres de Ribadumia. Vale. Eso está moi ben, eso está moi ben. Agronoma é unha desas empresas, non? Sí. Entendes? Vale. Prácticamente todas as Reparte empresas de a Ribadumia. facturación, entendo que se reparte un pouco para todas. Eso, Bueno, depende de que tipo de maquinaria sea. vale. Se Hai é algún- maquinaria pesada, Hai algún pois, taller que teña unha especialidade un pouco máis que outros? sí, sí. Por exemplo? Por exemplo, vamos a ver, hai uns talleres que, bueno, pues tratamos con debrozadoras, que é máis sinxelo, pola capacidade de poder levar a cabo unha actuación. Hai reparacións bueno, pues ao mellor de maquinaria máis pesada que elevan outros talleres, e hai pois algunha compra que surdeu tamén, pois que ao mellor pues vai a outros talleres. Tratamos de repartir, digamos, pero en función das reparacións depende un pouco da capacidade, entre comillas, dos talleres para levar a cabo esas actuacións. Ben, parece ben que se E faga despois tamén conta, bueno, pues a rapidez no servicio, porque bueno, pues esas cousas pues tamén a hora de pues tamén contan. así. Parece ben. Pero creo, si non me ben. confundo, que con todos os talleres que se traballa o Concello, creo que xa se viña traballando en anos anteriores. É dicir, non é nada novo. No, hai cousas que si son novas. Vou explicar agora. Que me parece ben. Pero, Parte de a ver, ti concreta preguntas, Vou aí, porque aquí sí. estamos nun discurso que
Sofía Núñez ten aquí a declaración de bens que fixo cando empezou a legislatura como fixemos todos. Que entendo que é correcta. É pública, É pública, podemos falar dela. Entendo que é correcta. Nesta declaración, Sofía Núñez non declarou ter ningún tipo de participación en ninguna empresa, senón que traballaba en unha empresa. Quéreme un certo incomodo, porque aquí teño unha folla de registro mercantil, que tamén é público, tamén se pode acceder, onde aparece como apoderada dunha empresa que traballa para este e factura a este concello. Eu non sei se Sofía está familiarizada coa lei que nos afecta aos concelleiros, coa LOREC, ou coa lei de incompatibilidades públicas. A realidade é que tendo unha empresa ou sendo apoderada dunha empresa pasaban varias cousas cando accedeches á concellería. Ou non podías coller o cargo, ou tiñas que antes deso desvincularte desa empresa, ou senón esa empresa non podía facturar ao concello. Das tres cousas que podían facerse, resulta que non se dá ninguna das tres. Eres concelleira, eres apoderada dunha empresa que factura ao concello, que se pode interpretar que hai favoritismo a esa empresa, e ademais eso está fora da lei. E eu gustaríame, porque é un tema moi grave, e gustaríame saber, pois, se te equivocaches a hora de cubrir eso, que é unha equivocación bastante gorda. Vale. Se consulta o que teñas que consultar, a mí non me tens que contestar nada máis, eu o que che pido é que actúes en consecuencia. Isto é unha ilegalidade e deberías dimitir. E se sigues así, a mí non me gusta que dimita nadie, e se sigues así, é que non vas poder ser concellera na próxima legislatura, porque a secretaria vai ter constancia do que se falou neste pleno, e na próxima que cubras non vas poder facer trampa. E, por lo tanto, a secretaria... Eu creo que aquí, eso de trampas, quedache un pouco grande. Oiche, está aquí, todo por escrito. Creo que o de trampas se queda un pouco grande. Creo que o de trampas se queda un pouco. E está a miña. Creo que o de trampas... Vale, polo que a mí respecta, queda claro, e xa podemos marchar se queredes, pero cando unha empresa... Pero eu creo... Cando se fan ese tipo de actuacións, o primeiro que pensa un é que se está favorecendo a esa empresa. O segundo que pensa un, por exemplo eu, é que se están pagando liberacións disimuladas a través desa facturación, por exemplo. E podense pensar cosas moito peores. Por eso temos unha lei de incompatibilidades, para evitar esas dudas. Claro que está grabado. Claro que está grabado. Podo dicirlo máis alto. Por eso temos unha lei de incompatibilidades, non é algo que diga eu. Para evitar esas dudas, creo que estás fora de... Para evitar esas dudas, que eu non as teño. Creo que estás fora de contexto. Eu creo que esa empresa traballaba ben pouco. Hai que ser responsables das cousas. Para ser o último pleno do... Hai que ser responsables das cousas. Eu creo que o trámite que tiña para solucionar este problema era ben sencillo. Era ben sencillo. Creo que... Non queres darlle a volta e culpar ao mundo que fan os teus. Faltas a verdade, Enrique. Creo que se aquí... A documentación é clara. E mañá la poder dar ben en varios sitios, non te preocupes. Se algún concelleiro buscou a crispación neste concello, foches ti. Xa, pero eso non o teño que dicir eu, eso saben os veciños a diario. Sí, ahora o 28 de maio xa falamos todos, pero... Por suposto. Pero... Eso que digan os veciños, por suposto que o que temos que acatar. Tenemos que acatarlo, efectivamente. Por suposto. E o que di a lei tamén, e a lei dice que non se pode ter certas incompatibilidades. E non se cumpre a lei no teu goberno. E vexo que ti non vas facer nada. E vexo que ti non vas facer nada porque é máis importante favorecer a esta xente. No, pero eu creo que estás confundido. Eu creo que eso de favoritismo, etcétera, creo que estás confundido. Creo que estás bastante confundido. Non estou nada confundido, David. Teño moi claro, depois hai que ver quen son as persoas. Damos por rematado este punto da orde do día. Creo que un político ten dereitos, pero tamén ten deberes, e creo que os alcaldes non están por riba da lei. Bueno, creo que che falta ser un político sobre todo que diga a verdade. Bueno, de momento levo aquí 12 anos e vou aguantando, Por suposto, como a todos. Mira, damos por rematado este pleno, damos por rematado este pleno. Primeiro, os que crispan non son os meus, os que crispan non son os meus. Daste conta, non? Damos por rematado este pleno. Señor alcalde, a ver. Damos por rematado este pleno. Pon orden, David. Damos por rematado este pleno. Vane, por favor. Damos por rematado este pleno, e que é o último do ano. Agradecervos a todos os concelleiros, bueno, pois estes 4 anos de legislatura,
cos seus máis e cos seus menos, a todos. O 28 de maio son as eleccións, os veciños decidirán a que grupos políticos queren apoiar para que sigamos gobernando estes 4 anos. Por lo tanto, a todos gracias, enhoraboa, en especial a Mar e a Pilar, por fixeron un traballo enorme no Concello. Gracias por todo. Moitas gracias, damos por cerrado este pleno.